A ver, perdón, son as... Podes baixar a avisar ao Partido Popular se non empezo? Sí, venga. Bos días. Falta xente, non sei se... Bueno, vale. Digo, empezamos, non? Empezamos o pleno extraordinario. Desexarles a todos un feliz ano novo e constructivo para o interés dos vecinos de Alín. Sen ánimo de a máis mínima polémica, os plenos en Alín empezan ás 10 da mañá, non ás 10 e pico, ás 10 da mañá, por favor, vale? Prego a todo o mundo, incluída o grupo de goberno, máxima puntualidade en este tipo de cuestións. Dito isto, pois paso a palabra ao señor secretario. Orden do día desta sesión extraordinaria convocada para hoxe, que sobre o día 7 de xaneiro de 2016, a primeira sesión plenaria deste ano, e teno como primeiro punto de día a aprobación se procede da acta número 14 de 2015 da sesión extraordinaria celebrada o día 11 de decembro de 2015. Falta a outra acta da 21 porque ainda non tiven tempo e virá a próxima sesión plenaria, vale? Observacións? Ben, procedemos á votación entón, non? Non hai nada, non. Sí. Procedemos á votación, votos a favor, unanimidade. Sí, acta. Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto 2, decreto de alcaldía de acción de conta. O señor alcalde presidente dá conta das resoluciones da alcaldía que dictou dende a data da anterior convocatoria da anterior sesión plenaria ata a data da convocatoria desta sesión, que foi a semana pasada. Pois quedan ustedes enterados, poden obter copia en calquer momento e nada máis. Muy ben, seguimos. Punto número 3, mociones do grupo de goberno. Hai dúas mocións. A primeira é a solicitud de sendas pionís no rural de Lalín. Muy ben, ten a palabra o concelleiro de turismo, o señor Velariño. Bos días, feliz ano a todos e a todas. A moción esta, pois, bueno, obviamente vai dirixida en función das competencias que dita Estrada ten,
en función a dúas reclamacións de 4 parroquias dunha realidade que ao longo de moitos anos pois levan solicitando, non? E que se cide precisamente o que é a seguridade peonil. Obviamente a comisión vía non ten discusión, mas sí que desde logo a comisión peonil entre parroquias ademais con unha vida moi entrelazada, onde nos entendemos incluso con casos de difícil explicación, non? Polo que representa de perxuicio para os veciños, como por exemplo si nos damos conta de don Ramiro conecta Moneixas, en Moneixas non hai, quero dicir, por exemplo, falando de Beirarrúas, que desde logo xa non se pide eso nesta moción, sino unha senda de seguridade peonil, e que en todo caso, por exemplo, por ese caso concreto, don Ramiro vemos que ten Beirarrúas, chega a Moneixas, desaparecen, e a seguinte parroquia a sexta volve a velas, non? Quero dicir, que aí se produciron, non sei, cando menos actuacións, non vou dicir discriminatorias, pero desde logo moi difíciles de entender, non? E no que se refire tamén a Soutolongo e Botos, nos entendemos tamén que son parroquias moi entrelazadas, con vida moi en común, pola súa proximidade, e que entendemos que é un risco grande, e desde logo lles fala alguén que vai moitas veces andando por aí, desde logo ir camiñando nestes dous percorridos, non? Por tanto, solicitamos en base ás competencias, obviamente, e que se ten feito en concellos da comarca, e onte na mirando, con moitos concellos do resto do país, que a Xunta ten desde logo financiado este tipo de sendas peonís, que non son dun grande investimento, pero que desde logo lle solucionan os nosos veciños e as nosas veciñas, desde logo esa conexión e esa seguridade, e ademais incluso, con unhas vías que teñen unhas limitacións que vemos que nas práctica moi poucos vehículos as respetan, non? Por lo tanto, as velocidades que se circula pois distan moito de ser as marcadas e as desexadas incluso. Moi ben. Adiante, José Antonio, se casa. Buenos días a todos. Feliz Navidad para todos los que están aquí, para todos los vecinos de la Lima. Este tipo de iniciativas que ustedes nos presentan en esta moción entendemos que son interesantísimas pues, para cualquier municipio. Entonces, nos tenemos claro de que si esto se materializa e non queda pues, en unha idea máis ou en presentar unha moción para cumplir un expediente, pues está claro de que vai a ser interesante para todos os alinenses e principalmente tamén pues, para as parroquias que vostede fala. Son interesantes a nivel de seguridade, polo que dicía vos, polo que vemos todos, non ten discusión ninguna, pero tamén está claro que son interesantes tanto a nivel turístico como a nivel de saúde. Eu sei, todo o mundo entende que é mellor pois dar un paseo se hai unha senda peonil, pois o mellor que medicarse con unhas pastillas. Por eso está claro que non dubidamos de que sexa algo bo para o pobo de Lalín. Así, a nivel xeral, esa idea quería que quedara clara. Despois, a nivel particular, ao falar destas sendas peonís, algunha conversa pois, co grupo de goberno, creo que ou entendín mal eu, ou é un primeiro paso, porque parece que hai outras iniciativas tamén en base a seguir con estas iniciativas. Eu non sei se vostede me pode, ou vostedes nos poden aclarar por que escolleron estas sendas peonís, porque van a empezar por aquí, non? Cal é o motivo de coller estas primeiras sendas. De todos os modos, nos, o grupo da oposición,
nos vamos a votar a favor esta iniciativa ca esperanza de que se materialice e de que as negociacións que vostedes fagan ca Xunta de Galicia se leven a cabo. Votaríamola a favor, só vou facer esta intervención, votaríamola a favor se vostedes aceptan un terceiro apartado na parte resolutoria, un terceiro punto, no que se poña de que en caso de que a Xunta de Galicia non materialice esta petición que llevamos facer desde o pleno deste Concello, ao ser unha infraestructura importante, como vostede acaba de decir, e de un custe relativamente pequeno para o que é o orzamento do Concello, en caso de que a Xunta non o faga, que o faga o Concello de Lalín con cargo aos orzamentos que temos aprobados. Gústame que veas a parte con esa ritus tan serio e tal, está moi ben. Señor, creo que nos entendemos todos, sabemos de que vai o xogo da política, uns máis que outros, pero está ben, está ben. Adiante, señor Vivariño, ou Nicolás, non sei. Bueno, puntualizar que elixiron esas porque está unha moción coordinada en todo o grupo de goberno. Elixiron esas non porque foran autonómicas e foran da Xunta, sino porque elixiron esas non porque foran autonómicas e foran da Xunta, si esa suspicacia, porque podríamos decir tamén Cruces ou tal, na carretera de Cruces tamén faría falta, sino esa por alta densidade de población nesas zonas, e logo hai outras que sí que podrían facerse desde o punto de vista municipal, ou ser estradas municipais ou ruas municipais onde sí se podría facer, pero xa se van contempladas, por exemplo, no DUSI ou noutras propostas que temos para esta legislatura. É dicir, non hai que vayamos a empezar por esas, é que, como lle teño oído moitas veces ao señor Crespo, nas administracións hai que poñerse a cola, entón hai que ir pedindo poñerse a cola, e unha vez postos a cola, pois a ver se non lo realizan. O que non vexo de recibo é que nós teñamos que actuar nunha estrada autonómica. É dicir, nós tenemos que actuar nas estradas da nosa competencia, nos camiños da nosa competencia. Por entonces tamén poderíamos nós, xa que non nos rebaixan a peaxe, pois rebaixámola con cartos do Concello, por la linense. É dicir, eso creo que non son medidas serias e van máis alá das nosas competencias. Simplemente, pois, o que se pretende, é dicir, eu non estou por aceptar esa proposta, esa terceira proposta, porque realmente é unha competencia da Xunta de Galicia, e se noutros sitios fixo tal investimento a Xunta de Galicia, non vemos por que temos que facer o Concello de Lalín. O Concello de Lalín terá que facer ese tipo de investimentos noutras vías que sí sexan de carácter municipal. Tamén, cando sexan da Diputación, tamén lle pediremos o mesmo, non? É dicir, se hai densidade de poboación e densidade de peonil, pedimos o resto. É dicir, que eso quede claro. José Antonio, non sei se queres engadir algo máis ou procedemos a votar, como vexes ti? Perdón, como fala Nico, por eso... Non, que te era Nico. Eu, en todo caso, remitirmo o que directamente a Cabro, en todo caso, faime gracia unha expresión de vostede, non? Que é un gran argumento, que mellor unha senda peonil que tomar pastillas. Xa claro, nos xa non queremos ter ese longo alcance, non? Sino que pretendemos con isto unha cuestión de seguridade vial e que despois con iso desalternado unha cuestión de interese turístico, pero isto estamos falando de seguridade vial, non pedimos, nesta petición non vai que sexa unha senda na cuestión de que teña ese aproveitamento porque é máis cara e todos sabemos por onde ten que percorrer. Non, é unha cuestión de seguridade para os nosos veciños e veciñas. E pois, como xa o dixo Nico, non? Mire, se queren votar en contra, voten. Se queren abster, abstéñense, fagan o que vostedes faltaría máis que irán. Agora, a engádega que lle queren facer non é creíble en absoluto. E xa o di Nico, porque claro, no debate da P53, pois, se non, podemos tamén engadirlle eso, non? E se non co Concello de Lalín é unha rebaixa. É unha rebaixa. Entón, estamos falando de competencias que non son, sobre todo neste momento de crise, supoño que todos os concellos e todos nós que estamos aquí nos dimos conta que, asumir competencias impropias se paga moi caro, e é sorprendente que vostedes fagan eso. Se chegan a engadir outra proposta a maiores de outra senda peonil,
tería sentido, sería constructivo, pero se para eso din as competencias do Concello, claro, ou se marcha un día daqui o registro tamén o asumo o Concello, quero dizer, é un sinsentido a emenda que ustedes introducen. Moitas gracias. José Antonio, non sei se queres añadir algo máis. Sí, no, simplemente para puntualizar unha cosa que dixo Nicolás, e é que, vamos a ver, eu podo entender que vostedes falan esta moción como grupo de goberno dentro do xogo político, pero asegurolles que é unha ferramenta de doble fío, porque nós temos tamén propostas nese sentido, tan suculentas ou máis que esta, porque se colle esa. Hai dúas razóns, para min, fundamentalmente. Unha, porque Paco Vilariño transita moito por ela, por eso faría esa moción. É curioso porque Paco Vilariño non fixo esa moción. No, bueno, outras cousas. Perdón, é que de verdade, perdón, digo que acabas de colar. Perdón, esa pode ser unha razón de Paco Vilariño vai por ali para a súa casa, o cal é razonable, había máis que outro, eu tamén vexo máis por onde vou pola miña casa. Insisto que onde vai por ali. Fixo el. É segundo, porque é unha competencia, digamos, da Xunta de Galicia, como vostedes din. Ben, a mí parece que son esas dúas razóns. Eu simplemente quero alegar con respecto ao que dixo Nicolás, de que hai que ter en conta que a Xunta de Galicia, precisamente, en Lalín, é o Concello de Galicia donde máis actuación fixo o goberno da Xunta do Partido Popular. Naquel momento, a Consellería de Pepe Cuña e despois máis adiante de Barreiro, Medio Ambiente. No, o goberno do Partido Popular da Xunta de Galicia, o goberno popular da Xunta de Galicia. Hasta o ano 2005, creo. No, despois incluso fixemos con Barreiro fixemos cousas e con Pachi Vázquez fixemos cousas, fixeron unha con Barreiro e outra con Pachi Vázquez, importante. Oye, a calle D está arreglado, a calle D totalmente arranxada, con cargo a cando Pachi era conselleiro, que deu unha subvención de Barreiro e logo Pachi non a rexeitou, acabamos de arranxar a rúa D, que estaba feita un Cristo. Bueno, o resumen de que eu creo que proporcionalmente Lalín debe ser o concello donde as rúas, donde digamos, as carreteras, non as rúas, as carreteras por onde vai, que son autonómicas, onde máis kilómetros hai de sendas, entre comillas sendas non, pero de entre das rúas e áreas peonís. Refírome á carretera de Vila de Crucis, que é a fixe Xunta de Galicia, refírome á carretera, unha parte da carretera de Goiás, feita co plan parcial de cando se fixera Eroski, refírome a unha parte da carretera que despois foi conveniada con nosco co Ministerio, pero en todo caso, nós, señor Vilariño, non imos votar en contra, nós imos abster, pero non porque non faga falta, encantado da vida, pero ahora imos ver tamén como reaccionan vostedes a outras iniciativas que imos presentar. O sea, eu creo que ás veces cando non hai mocións encima da mesa o grupo de goberno ten que ter en conta que pode abrir unha vía que desde logo para nós tamén é suculenta, porque é certo que a Xunta de Galicia goberna o Partido Popular, as rúas estatais veremos quen as goberna, as rúas da gobernas o Partido Socialista co Bloque Nacionalista Galego. E xa lle anuncio que nós imos presentar unha proposta nese sentido. E vai ser igual que a vostedes. Esperemos que por menos as teñan, co cal sale para adiante. Vamos a proceder. As teñen como nós, sale para adiante. Vamos a proceder á votación. Eu, para que vexa que eu son un demócrata convencido, quero lle decir... Bueno, eu creo que... Mira, 10 segundos, por favor. Vale, mira. Se miramos os accesos ás casas que temos, seguro que a miña casa e a miña parroquia é a que menos aproveitamento ten. Eu a alusión que fixen a circular por aí non vai nese sentido. A ver, señor Vilariño, a moción, o que eu dixen, non vai, eu dixen que pasaba por ali para a súa casa, non que iba por ela. Xa está, sí. E creo que moi longe ten, e tamén ya claro, que esta moción todo dependo, pero nin ten... Mira, fixo el, é certo. Fixo a Nicolás. A ver, pero se eu acepto, simplemente digo que, pero non o digo no sentido, a ver, a min conóceme o señor Vilariño, sabe perfectamente que non o digo nese sentido. É como eu cando vou pola carretera das Cruces, hai ali un bache vexo antes que a vostedes porque paso por ali todos os días. Vamos a proceder a votación, quero decir, como está dicindo, que como son un demócrata convencido, que é unha persona de outro partido, Pepe Cuña, que estou totalmente de acordo co que dixo Pepe Cuña, eso que non é do meu partido, e digolle que sí que é certo o que dixo Pepe Cuña. Procedemos a votación, entón. Votos a favor da moción do Grupo de Goberno, votos en contra, ningún, abstencións 9. Seguinte moción.
É a moción do Grupo de Goberno buscando a rebaixa das peaxes na AP53. Sí, ten a palabra o señor Francisco Vilariño. A da AP9. Encenda o micrófono, se tan amable. Sí. Bueno, vamos a ver. O tema desta moción... AP53. Cal? AP53. Dixen AP9, perdón. Prego disculpas. Bueno, era... Igual tamén é competencia do Concello eso. Sí. Vamos a ver, o tema desta moción pois ten unha finalidade clara, non? Que é de sumar consensos, por iso vai rebatada, nos termos que vai rebatada, ten unha redacción ademais moi acaída no sentido de bueno, non hurgar nas feridas de ninguén, porque desde logo aquí seguramente a historia nos daría para un pleno monográfico do tema, pero que en todo caso entendíamos importante, incluso a raíz, que era sumar, xa se sumou inicialmente coas reunións que o alcalde mantivo cos concellos de Santiago e Silleda, e entendíamos que tiñamos que realizar unha moción que sumara as corporacións no seu conxunto. Ben, e non que, bueno, que as maiorías que se deran feito permitiran esa aprobación. Por lo tanto, de partida, eso, aclarar ese propósito, e que vostedes evidentemente entendemos que se dan conta na redacción e nos termos que está feita, non? E por que unha autoestrada que se construiu, obviamente, para vertebrar e favorecer a dinamización socioeconómica do que é o interior do noso país, a través, claro, de mellorar as súas infraestructuras, non? Pero, bueno, claro, este objetivo era o objetivo inicial de construción, pero que todos sabemos que quedou moi lonxe de cumplirse. A día de hoxe parece que cada vez máis, e depois podemos falar de datos, no sentido único e exclusivamente do seu prezo, non? Remitíndonos a tabla de prezos que publica para este 2016 o CLE Global e a CEGA, por vemos, bueno, como hai tres tipos, non, de tarifas para, bueno, obviamente os lixeiros, que son, bueno, os vehículos, motocicletas, pesados de primeira categoría e pesados de segunda. Pois vemos como desde logo van quedar os precios de Santiago nas tres saídas que temos este centro e este en Lalín, como van quedar os vehículos, os lixeiros, o tramo de lixeiros en 5,95, como os pesados, porque ao final moitas veces falamos sempre do noso vehículo particular, por eso entendemos 5,95, pero que a autoestrada ten que ter un componente socioeconómico importantísimo, e entón quero dicir, para os camións, por exemplo, resulta prohibitivo fixarlos como para pesados de primeira categoría, marca 10,05 e pesados de segunda 11,95. E despois vemos outra saída que, desde logo, marca os mesmos precios con moito máis kilómetros, e aí seguramente entendamos moito dos vales, como é Santiago, Alto de Santo Domingo, que ten exactamente os mesmos prezos, non? Que é 5,95, 10,05 e 11,95 para o ano 2016 que acabamos de empezar. Estos son os prezos vixentes cos que nos atopamos, non? E onde vemos desde logo que estamos pagando neste concello por kilómetros que non percorremos, onde nos sitúa desde logo nunha das infraestructuras máis caras do Estado español, e que inhabilita en gran medida que se empregue e que fai que sexa desde logo unha vía que nos conecta ademais, quero dicir, como para sentido contrario, por decirlo así, hacia Ourense, aí sí que desde logo favorece, pero non podemos esquecer que Lalín, por distintas cuestións administrativas, sanitarias, históricas, inmapuran, estudantís, pois onde temos a conexión natural coa capital, non? Por lo tanto, entendemos que ten esa gran importancia. E ceñíndonos, ademais, na petición de que foi unha infraestructura sufragada con 60 millóns de euros, obviamente, por parte da Xunta, con 150 millóns da empresa concesionaria CEGA e varios inversores privados, e
Estado, aquí está a gran curiosidade, aportou outros 60 millóns, pero a través dun préstamo participativo. Que quero decir con isto? Que vemos que é unha infraestructura pagada en gran medida con cartos públicos, pero que ten unha titularidade estatal e que desde logo se lle deu unha empresa para o seu negocio e con unha decisión evidentemente política. Ben, e adxudícase a FEGA, a Autopista Central do Estado, e pasa despois hasta o ano 2074 a unha multinacional, a Citigroup, e vale, e entón aquí é onde podemos empezar, e por iso digo que aquí neste pleno debatimos moitísimas veces o tema da P53 e hoxe polo menos e desde o goberno queríamos dar claves que igual nunca se deron para entender o papel que esta autoestrada ten e que desde logo dista do que debía ter, non? E desta multinacional pasa máis dun consorcio a día de hoxe, un consorcio internacional a través da compra do 61% das accións de Globalia. O meu inglés é patético, polo tanto que non vou intentar nin utilizalo, pero si facer tres mencións para que se entenda o que estamos xogando, non? Tres grupos adquiriron o 100%, como decimos, de Globalia, USS, OPT TUS e PGGM, onde alcanzaron un acordo con FCC e Bankia, que foron obviamente os vendedores dese 61 para adquirir o 100% das participacións, a través, fixadevos, onde empeza o negocio dun acordo que consiste nun pago inicial de 166 millóns de euros e outro pago en diferido. Isto diferido só escoitar unha vez, ora vexo que tamén existen máis pagos en diferido de 254 millóns de euros. Ben, digo, para que empecemos a entender a quen sirve e a que intereses responde esta autoestrada, e onde Bankia fai a transacción e lle constitúe un paso para completar o seu plan estratégico 2012-2015 que inclúe, obviamente, a desinversión da carteira de participación industrial da compañía, que lles aporta 210 millóns de euros e a FCC igual. Entón, vos só tres mencións de quen ten o 61% da nosa autoestrada. Unha delas é OPT TUS, que sabedes como se di en inglés, con activos de 17,5 billóns de dólares e que invirte en fondos de pensións, o que invirte nos fondos de pensións máis grandes de Canadá. Outra, a segunda, é un fondo de pensións holandés con 186 millóns de euros en activos. E a terceira é fondos de pensións máis grandes do Reino Unido con uns activos aproximados de 48 billóns de libras. Isto entendemos que axuda en gran medida a entender cal foi o papel e por que estamos nesta situación de autoestrada. Iso ten un nome, non? Que é a especulación e a usura e que desde logo non serviu en ningún momento para o que foi creada, Aquí temos discutido miserias das que eu me fago partícipe naqueles debates, pero nos damos desde logo conta como non respondían desde logo en ningún momento o interés xeral e a vertebrar desde logo socioeconómicamente falando o que é este país, non? Entendemos así como dá exactamente igual o número de vehículos que transiten por esa autoestrada. Da igual que en agosto marca o seu récord con 7.452 vehículos obviamente diarios de media, ou que faga récord histórico pero ao revés, non? De retroceso. Non varía absolutamente nada. Por qué? Porque non lles interesa desde logo poñela en valor. O que este sexe o terceiro ano, ainda curiosamente que sigue medrando o tránsito dela, non? E vemos que frente a eso, desde que se creou
a suba é superior, desde que se puso en marcha, a suba é superior ao 70%, o seu coste, o 70%, superior ao 70%, ou que incluso haxa auténticos desmadres, como que sexa, eu non sei se a única, pero seguro que das únicas que non ten bonos descontos nin para os usuarios habituais, vale? Ou que desde logo tamén ali se despedira, fixádevos, se despedira a moito persoal contratado, sustituindo obviamente por máquinas xa para optimizar todos esos recursos, non? E como sempre dixemos tamén, e entendemos desde este goberno que tamén é un problema claro, que é que, vou rematando, que claro, si é a única tamén que non ten unha alternativa de libre peaxe real. Que queremos decir con isto? Que a Nacional 525 na práctica é unha vía urbana, onde a maioría dos tramos están regulados a 50 e desde logo non podemos entendela como unha vía útil e que teña sentido como alternativa a esta autoestrada, non? Por lo tanto, nos entendemos e que queda máis que evidenciado que isto ten que ter unha solución política, que as nosas infraestructuras e costeadas cos cartos de todos os galegos e galegas non poden estar en mans de usureros, non poden estar en mans de xente que desde logo e a eso se adican, non vou criticar eso, sino que desde logo o que buscan é a rendibilidade dos seus clientes, desas inversións, e que nese sentido entendemos que hai que facer apostas claras políticas, como se fixeron exactamente como se fixeron noutras partes do Estado, nin máis nin menos, como se fixeron noutras partes do Estado, e que faga que desde logo esta autoestrada non sexa inútil para os nosos veciños, non? Por eso lle pedimos que non fagan, tamén yo digo agora, para irlles de cara, que non fagan como fixo este mes o seu grupo no Parlamento Galego, votando en contra dunha moción que ali se presentou e que votaron en contra para a rebaixa desta autoestrada, e que desde logo se sumen, e así entendemos, e eu creo que vostedes entenden a intervención que tamén estamos facendo, para que unemos esforzos. Todos aquí temos historia de moitísimas batallas, podemos ter ese debate tamén, eu encantado seguramente de telo, pero que insisto, é un debate para sumar, non é un debate, é unha moción que nos interesa porque entendemos que hai cosas que as que non se poden xogar, e esta desde logo é unha dela que temos que poñer en valor e que temos que apostar decididamente por ela. Moitas gracias, señores do Partido Popular. Adiante. Ben, moita explicación nos dou o señor Vilariño. A verdade é que amplia e contida. Un contido amplio, quero decir. Pero faltou unha cousa, do meu punto de vista, tremendamente importante. Hai un dito popular que di que cada un fala da feira según lle vai nela. É un dito que ainda hoxe non caducou. Outro dito que me gusta máis a min é que dixo un ilustre político, é de que cada un anda o seu menos eu, que anda o meu. Había que ter a memoria, e vostede sei que a ten, señor Vilariño, había que ter a memoria fresca para recordar que, non sei se lembra vostede, que o PP e máis o BNG conxuntamente convocamos unha manifestación diante do vello Concello para protestar pola reducción da peaxe. Curiosamente, naquele momento gobernaba a xunta bipartita e o PSOE, curiosamente creo que sí, non se sumou àquela manifestación. Ben, isto ven a conto de que cada un fala da feira según lle vai nela. Dá a sensación de que según sexa de quen ostenta competencia, facemos unha moción nun sentido ou noutro. Ese é xogo político e é legítimo e é perfectamente normal, pero tamén é perfectamente normal argumentar o contrario, porque semella que todo o mundo nos queremos votar a culpa os contrarios da peaxe da P53. E vostedes ou teñen a memoria moi frágil, ou senón non deberían dicir algunhas cousas das que ponen aquí nesta moción. Semella que redactou alguén que descoñece bastante a situación. Eu entendo o xogo político do señor Cuña, máis de Martiño Noriega,
convertíndose en adalices da rebaixa da peaxe. Eu tamén o quixen facer co alcalde de Santiago no seu momento, pero saben vostedes que son un canto sol, perdón, saben vostedes que son un canto sol. A realidade desta carretera, desta autovía, desta autopista, perdón, é algo que eu creo que o descoñecen, ou se non o descoñecen non se dan conta de que no seu día, esta vía, había unha serie de vías que eran prioritarias en Galicia. Unha era Santiago-Ourense, outra era Santiago-Lugo, e outra era, pois, el Lugo-Ourense, e así hasta as da Costa da Morte, que xa están feitas tamén, algunhas delas, etcétera, etcétera. Esta foi a primeira. Non se foi feito con peaxe na sombra, como quería Pepe Cuña. Pepe Cuña quería, naquele momento, poder facer como o tramo que hai de Santo Domingo a Ourense, o que se chama peaxe en sombra, ou como está feita a do Morrazo, ou como está feita a de, bueno, a do Morrazo tamén, pero a do Morrazo é unha autovía, vai a serlo agora, con o desdoblamento, pero como está feita a que vai ao Saunés, ou como está feita a que vai a Ribeira, como se chama? A Barbanza. Naquele momento a Xunta de Galicia non tiña folla económico, e o conselleiro de Economía, naquele entorno, o señor Orza, dixo que eso que era imposible, cousa que despois non resultou ser imposible. É dicir, que esa era a idea inicial. Como non era viable desde o punto de vista de posibles usuarios, a Xunta de Galicia pon 60 millóns de euros a fondo perdido. E aquí é onde ven, falase naquele momento por parte do conselleiro dunha peaxe blanda. O Ministerio pon, e aquí é onde ven o problema, o Ministerio pon outros 60 millóns de euros para abaratar o custo igual que a pon a Xunta. Que a diferencia de que a Xunta puxos a fondo perdido é o Ministerio, cousa que eu non estou de acordo, por certo, rexido polo Partido Popular, o Ministerio pon 60 millóns de euros para devolver máis os intereses, motivo de que a peaxe non é unha peaxe blanda como se pretendía inicialmente, porque o que pon o Ministerio, o que pon a Xunta a fondo perdido, o Ministerio pon a devolver, creo que en 50 anos ou algo así, non sei os anos exactamente, pero 40 ou 50 anos, máis intereses, que ao mellor supoñen outra millonada. Os intereses, imagínense o que son os intereses eses anos, o precio que había daquelas do dinheiro, que era un precio razonablemente alto, eso supón unha salvaja. Logo, despois, o Ministerio, obviamente, intentase negociar con él, logo, perdemos as eleccións, o goberno Zapatero, intenta negociar con él Agustín, non foi posible, e ao final o que se pediu é unha cousa ben sinxela, e hai un acordo do pleno, hai un acordo unanimidade do Parlamento Galego e a máis deste Concello debe haber debe haber un ou dous, algunhas presentadas por nós, outras presentadas por vostedes. Eu recordo que a última moción no Concello de Lalín pedindo a rebaixa foi aprobada por unanimidade o 29 de setembro de 2014, foi presentada polo PSOE e polo Partido Galeguista o día o 29 de setembro do ano 14. Por tanto, hai varias mocións, unhas de ustedes, outras nosas, con respecto a peaxe. O que é certo é unha cousa, e ademais podem adornar como queira o señor Vilariño, pero sabe que ten pouca efectividade. Aquí o que ten que ocurrir é que o Ministerio debe traspasarlle a Xunta de Galicia, porque o que non é moi lógico é que un vial como é Santiago-Ourense, a mitad sexa da Xunta, perdón, a mitad sexa do Estado e a outra mitad da Xunta. Iso non é moi lógico. Por lo tanto, iso de quen debe ser? Se a mitad da Xunta, encima está con peaxe en sombra, debe ser toda da Xunta. O propio Parlamento, por unanimidade, o Parlamento Galego pideu que esa autostrada sea traspasada á Xunta de Galicia, para a Xunta de Galicia poder aplicar a rebaixa que lle está aplicando ás autonómicas. E a maiores, que é onde está o conflito, senón o Ministerio te referiría mañá mesmo. O conflito está en que a Xunta de Galicia, perdón, eu tamén estou de acordo, digo ao Ministerio, transfíreme a P53 a nosa propiedade, pero condóname os millóns de euros que puxo o Ministerio para non ter que devolverlos, e eses cartos que non ten que devolver a concesionaria, poder negociar co a concesionaria unha rebaixa da peaxe, que a concesionaria estaría de acordo. A concesionaria, por moito que diga o señor Vilariño, que a unha de outro, sí,
O capital é capital, polo tanto, vivimos nunha sociedade como aquí vivimos, os fondos de inversión venden, outros compran, é dicir, eso é tremendamente relativo, e sobre eso había que fazer unhas críticas cando as caixas de Galicia, as caixas galegas tiñen unha participación importante, unha participación importante non, unha aportación mínima nesa autopista, e venderon a súa participación e ganaron unha millonada, é dicir, unha carretera, unha autopista, que é deficitaria, as caixas venden a súa participación e multiplicaron por 10 o que invertiron, cousa que eu non dou entendido. Aí sí que as miñas entendedeiras non acaban de telo claro, porque se era deficitaria, a ver porque as caixas, a súa participación valeu, eu creo que se converteu cada euro que meteron en 5 ou 6. Pero bueno, non teño os datos precisos, polo tanto non o podo afirmar. O que digo é que aquí non lle podemos botar a culpa ao capital. O capital é dunha outra que hai que negociar o Ministerio debe de pasar a Xunta a P53, e créanme, eu pouco darei feito, porque xa saben que desde o Senado pouco se dá feito, pero algo intentarei. Vai estar 3 meses no Senado. Eu voulle asegurar, que vou poñer o meu grafito de area. Se consigue nos 3 meses que vai estar o Senado aberto antes das próximas eleccións, eu non os digo que consiga, eu outro cuadro aí máis. Eu que digo é que vou intentar, dentro das nosas posibilidades, porque no Senado temos maioría absoluta, a presentar alguna iniciativa que despois podes aceptar ou non o Ministerio. A ver, aquí a clave está, porque podemos falar do que queiramos. A clave está en que o Ministerio transfira a Xunta de Galicia a P53 e condone a participación que ten para poder aproveitar na rebaixa. Entón, metiríase a concesionaria dice, vostede non ten que devolver eses cartos, polo tanto, metos na rebaixa do peaxe, que significaría tanto, máis a aportación que lle vou facer eu das autovías propias da Xunta de Galicia, das autopistas propias da Xunta de Galicia, como a de Carballo, etc. E con esa rebaixa sería unha rebaixa xa sustancial e que daría un precio razonable. O resto é un canto solo. Nos esta moción ímola votar a favor, porque todo o que sea pedir a rebaixa da peaxe ímola votar a favor, todo o que sexa a rebaixa da peaxe ímola votar a favor, estamos de acordo, pero que quede claro de que o que vostedes piden aquí é un canto solo, porque exixir ao goberno da Xunta de Galicia que dentro do seu ámbito competencial é que o ámbito competencialmente non lle pase nin nulo. Por lo tanto, o problema é ese, o problema é que a moción está mal plantexada. Eu non digo, a idea é clara, e aí coincidimos, pero a moción, por parte de vostedes, está totalmente mal planteada do punto de vista técnico. Por lo tanto, o que eu digo é, se queren, corríxena, non pasa nada, non teñen unha transaccional, que eu creo que debe ser, o acordo non debíamos refrendar, o acordo que no seu momento ten o Parlamento de Galicia por unanimidade. Porque mentres non temos arreglo ca autopista, perdón. Moitas gracias, señor Crespo. Vostede sabe que un origen coñezo bastante ben este tema, non? Porque eu falei precisamente no seu momento co Conselleiro de Obras Públicas da COTEP en aquel momento. Explicoume moi polo miúdo o porqué a Xunta de Galicia tivo que asumir unha parte precisamente no custe, porque Paco Álvarez Cascos, pois, o Ministerio de Fomento en aquel momento, pois non quería facer fronte a máis cantidade, e que non quedou máis remedio que facela de peaxe, que se buscaba un peaxe blando, e los... Áreas salgadas, pois, con Paco, sí, efectivamente, os dous, podémoslo decir. Ben, aquí, eu creo que nos acordo, basicamente estamos todos de acordo. Eu, como alcalde, quero decir en este momento que o que pido que vayamos todos da man en este tema. Este tema, como todos sabemos, eu non vou botar culpas a ninguén, non vou a perder un segundo en este tipo de cuestión, porque no meu caso non estamos facendo esta moción para amolar a ninguna outra administración, sino simplemente para defender os intereses dos galinenses, independentemente de quen voten, dá exactamente igual. Por iso pido ir da man en este tema. Eu sei, nunca estive na oposición aquí en Lalín, pero vin como había cartéis de rebaixa da peaxe, efectivamente, en función de quen gobernase en Madrid, protestaban uns ou protestaban outros. Eu creo que é un tema, sí, eu insisto, os cartéis son vos. Os de rebaixas das... O PSOE, bueno, vamos a seguimos. 4 anos unha ministra de Fomento da provincia de Pontevedra e diputada pola provincia de Pontevedra é de Zamora, levas 4 anos gobernando a Xunta, non o fixeste e se prometestelo 2 veces nas eleccións de 2009 e nas eleccións de 2012. Déxeme continuar, por favor. Entón, o que pretendo é que todo o que está perxudicando as empresas de Lalín, todo o que está perxudicando aos autónomos, todo o que está perxudicando estou continuando, todo o que está perxudicando aos veciños, que vayamos da man en este tema, pedíndolle sobre todo ao Ministerio
que negocie para que isto sexa posible, non? Se hai vontade política, vostede sabe que é perfectamente posible. Agora, en teoría, empezamos unha época de crecemento económico, e mellor é máis fácil que estes últimos anos de atrás. Pero que deixe de ser xa un arma política rosadiza entre partidos políticos e entre administracións dependendo de quen goberne. Isto é un problema moi importante para Dalín, e insisto como alcalde que creo que debemos ir todos da man, independentemente de quen goberne. Eu quero decir que no punto segundo do acordo di literalmente exixirle ao Ministerio de Fomento a que dentro do seu ámbito competencial asuma de maneira clara e firme o compromiso de realizar todas as xestións necesarias para propiciar con carácter urxente a rebaixa da inasumible peaxe da AP53. Eu creo que estamos de acordo en isto, non? Sí. O punto 1 pode ser retirar, pois eu creo que a Xunta, vamos a ver, o día que estiven falando, como di vostede, con o meu amigo Martiño Noriega, o alcalde de Compostela, para falar deste tema, tamén con Manuel Cuña, que tamén é amigo, e que imos dar man os 3 concellos en este caso, tamén queremos que se sume o concello de Vedra, que tamén teño boa relación co alcalde dende tempos do colexio, pois que se sumen a este acordo, cantos máis mellor, insisto, para ir todos da man, porque eu creo que é un tema que da igual que en Lalín goberno de integración, en Vedra o Partido Popular, en Silleda o Partido Socialista, en Compostela aberta, non? Creo, bueno, ese día falando con Martín, eu tamén o veía bastante claro, e despois tive unha oportunidade de falar con Agustín Hernández, co que vostede sabe que teño moi boa relación persoal, non? 5 minutos, explícome polo medio algúns detalles que eu efectivamente non coñecía con tanto detalle, pero no fondo insisto en que estamos todos de acordo, non? Vou pedir por última vez que se deixe este tema de utilizar políticamente uns contra outros, eu pido como alcalde, non? Que se deixe de utilizar, vale? E que exixamos entre todos ao Ministerio de Fomento e tamén á Xunta de Galicia, pero de xeito constructivo, de xeito absolutamente constructivo, que fagan cada unha das administracións que teñen máis poder que a administración municipal, evidentemente, todas as xestións necesarias para que isto sexa posible, non? E nada máis, é unha cousa tan sencilla como esta. Está vendo vostedes que non estou metendo política, en este caso política con minúsculas, quero decir, non? Que estou intentando ser constructivo, estou intentando falar como alcalde de todos, e como goberno, en este caso de integración, de todos, e que eu creo que a oposición, lógicamente, está dicindo que está de acordo, cuestión que eu agradezco, e dito isto creo que non deberíamos insistir moito máis en este debate, senón darlle para adiante, punto, non? Se lle parece ben. Solo unha cuestión, se estamos de acordo, decir, eso sempre o defendín eu, eso que vostede está dicindo, sempre dixen exactamente igual que a vostede desde que... Pero eu creo que un ministro non se preocupe que o noso apoio para eso vai no ter sempre. Agora ben, eu creo que a moción desde o punto de vista técnico debe ser correcta, é dicir, exixir ao Ministerio de Fomento que dentro do ámbito, o punto 2 a mí parece ben, o punto 3 tamén, pero eu diría suprimir o punto 1 e poñer exixir ao Ministerio de Fomento e ao final poñer a rebaixa con carácter urxente, a rebaixa da inasumible peaxe da P53, a continuación poñerlle e que transfira a Xunta de Galicia. Pois podemos poñer unha vez transferido que se comprometa a rebaixa. A Xunta? Sí, vale, sí, de acordo. Unha vez transferido que se comprometa a rebaixa. E iso todo tamén de acordo, en ese cambio. Unha vez transferido. Esa transaccional. É dicir, acabo de decir, unha vez, entonces pasa o punto 1 por 2 e o 2 por 1. Bueno, ben, pero digo, o único cambio é unha vez transferido. Exixir o goberno da Xunta de Galicia que unha vez transferida a titularidade da mesma a tal que faga as medidas a rebaixa. Nada a cogetar. Estamos de acordo. Veña. A ver. Iso é o que ten... Non quero romper o consenso, non vou meter aí. Agora, o segundo introducción, digo... Sí, pero con a condición que utilice usted o micrófono. Moi breve o segundo turno. Sí, moi ben, perdón, moi breve. Empezou vostede a súa intervención, mire, nós sempre estivemos neste sitio, neste debate no mesmo sitio, sempre, gobernara quen gobernara, Se foron comité de manifestación sempre, e nunca miramos quen gobernou Madrid, vostede o sabe, sempre, e mire que non nos teñen que ir por esas, hai un debate falso que vostedes agarran, que digo vostedes, non digo de Lalín, digo vostedes como partido, que como non facemos nada,
vamos agora a agarrarnos nos últimos anos, que así levan non sei cantos anos, pedíndolle as competencias, a delegación das competencias desta infraestructura a Xunta de Galiza, que é máis que evidente que as tiña que ter, que é un acordo unánime do Parlamento galego varias veces e que neso se escudan para non facer nada. Insisto, votaron en contra este mes, fai uns días, dunha iniciativa presentada no Parlamento galego onde se pedía a rebaixa do 50%. Pois hasta deso votaron en contra no Parlamento galego. Unha cuestión. O capital é o capital, dixo vostede textualmente. Faltaría máis. Xa Marx falaba moito deso, pero o que quero facer fincapé é o deso, co capital só responde a intereses especulativos, non desde logo a defensa do interés xeral. Por tanto, eu creo que para entender cal é o papel que cumpliu, porque senón ninguén entenderá que esta infraestructura siga estancada en termos empresariais, incluso, non que non se faga nada por poñela en valor. Entón, eu creo que é moi importante ver que servicio cumple e como a administración permite a especulación dela. E pois hai unha cuestión, o apartado competencial, claro, non estamos a favor, claro que estamos a favor que a Xunta, faltaría máis, teña as competencias deste e de todas as autostradas do noso país, pero ben, que eso non sexa de excusa, pero ainda que non as teña, efectivamente, fala do ámbito competencial. Nos podemos estar de acordo en quitar dentro do ámbito competencial ou a proposta que lle está aceptando o alcalde, non hai problema. Agora, a Xunta, por non ter competencias, non pode facer deixación das súas funcións. Teña ou non competencias, terá que defender os intereses dos galegos. Eu creo que a transacción que estamos facendo contempla as dúas. Claro, entón, para nós... A que di vostede, a que di o señor Crespo, entendo, vamos. Por eso entendo que sí que debemos darlle para adiante. Está vendo demasiado consenso esta mañá neste salón de plenos, non sei eu. Entón eu pido pasar a votación, se les parece. Sí, facemos ese cambio que quedamos. Sí. Unha vez transferido, o sea, por sempre dentro, pedirle a Xunta que siga facendo con todas as negociacións posibles dentro das súas competencias e que unha vez transferido por parte del Fomento que se proceda a súa rebaixa. Estamos de acordo? Automática. Pero a transferencia política. No, pero claro que estamos... É que goberna en Madrid, goberna na Xunta, unha ministra levando o ministerio. Eu estou de acordo con a transacción, pero digo, é unha cuestión tan política e... Bueno, procedemos a votación entón. Votos a favor da moción? Unanimidade. Seguinte punto, por favor. Punto número 3, mociones. No, punto número 4, mociones do Partido Popular. A primeira moción ben referido a moción do PP en defensa do Estado das Autonomías. Empezamos por eso. Pois teña a palabra o Partido Popular. Da unidade de España e de todo isto. Do Estado das Autonomías. Da defensa do Estado das Autonomías. Un minuto, Se non queren decir nada, pois... Ben, esta moción é unha moción que presenta o meu partido, non é unha moción de carácter marcadamente local, sino todo o contrario, presenta o partido, é o motivo polo que presentamos nós tamén. Ben, isto para non alongalo, ter na miña exposición de motivos un tempo curto, simplemente, a ver, nós o que pedimos é que con todo este debate que se está montando sobre o tema catalán, fundamentalmente, todo hai que decirlo, que é polo que ven motivado, o problema non é só o catalán, que tamén é un problema razonablemente importante para o povo catalán, pero afecta o conxunto do Estado. E no que toca a nós, afecta-nos a Galicia. Porque hai unha cousa moi sinxela, e é que pódese pintar, é dicir, aquí eu podo argumentar unha cousa e son capaz técnicamente de argumentar a contraria. Técnicamente, pero eso non quer decir que sexa razonable. É dicir, o feito de que Cataluña se independice, por moito que nos guste recoñecelo ou non, ten unha connotación negativa para Galicia. E é que se ahora mesmo apartamos a Cataluña do resto de España, Galicia perderíamos máis ou menos sobre 1.000 millóns de euros. Máis ou menos. Ese é o que dicen os entendidos que eu non o son.
Entón, o problema non é falar, xustificar o tema histórico, xustificar, que se pode xustificar de mil maneiras, e que hai argumentos para todo, incluso hasta para dicir que tamén fomos marxinados como goberno, como país periférico do resto do Estado, fomos perxudicados con respecto a outros que tiveron outras ventaxas, que pode ser hasta certo punto razonablemente certo. Podes argumentar todo o que queiras. O que sí é certo é que eu entendo, e o Partido Popular, como digo, unha moción de partido, entende que debemos instar a todas as institucións democráticas da defensa do Estado, o Estado, referindo-me ao Estado de Dereito, cumplindo o que diría a Constitución, e xa no ámbito galego, que aquí non fala, pero digo eu, non salimos perxudicados. Por lo tanto, xa non é un tema de que me guste máis ou me guste menos. Eu creo que podemos ser perfectamente lalimenses, dezáns, pontevedreses, galegos, españois. Podemos serlo perfectamente. Europeos. Podemos serlo. Pero o que non cabe dúbida é que con todo o que se montou neste país neste momento, hai un debate que xa é excusado traerlo aquí a colación, o feito de que Cataluña se independice, aparte de provocar unha inestabilidade de dimensións incalculables en España e en Europa, non cabe dúbida que Galicia, igual que moitas outras comunidades, se iría perxudicada. Por lo tanto, nós estamos aquí, entre outras cousas, para defender os intereses dos nosos veciños. E os intereses dos nosos veciños, sin dúvida, Señor Crespo, está se rindo vostede mesmo. non me estou rindo, estou me rindo da mueca que fixo Paco Vilariño, da mueca, non me estou rindo do que estou dicindo, estou me dicindo da mueca que fixo. Vale, disculpe. Digo que nós o que pedimos aquí é un acordo moi sencillo de partido onde instamos a que o Concello de Lalín manifesta a súa firme intención de defender o valor do Estado das autonomías. Por certo, en Coruña, que o noso partido levou esta unha moción, o Partido Socialista votou a favor. Digo yo polo señor Nicolás González, que, bueno, que lóxicamente, pues, supoño que isto que lle batarían, cando nos presentamos esta moción, que é unha moción tipo, supoño que o Partido Socialista se reuniría, o Partido Socialista Galego se reuniría e falaría desto. En Coruña presentou o Partido Popular esta moción e o Partido Socialista votou a favor dela. Simplemente o recordo, digo que debe ser tamén acordo do partido, porque eu xa digo que esta moción traigo aquí por motivo de partido, non por outra cousa. O que pasa que vostede aquí, ao mellor, pois, terá que facer o que lle dicen outros e non o seu partido. O seu partido tamén non é que goce de demasiado boa saúde en Galicia, igual que lle pode pasar a outros, pero que non cabe dúbida é que hoxe, a día de hoxe, que España non sexa exclusivamente toda xunta unha nación, perxudica os intereses xerais de España, pero a mí o que me preocupa é que perxudica os intereses de Galicia. Nese sentido, é polo que traemos aquí, é polo que vai. E podíamos argumentar centas ou benaventas, pero non é o motivo da discusión doxe. O motivo da discusión é que nos creemos que a unidade nacional que propón a Constitución debe salvaguardar, independentemente de que se pode matizar a Constitución en algúns aspectos que, en principio, pode haber acordo. O propio Partido Popular o recoñece que hai certos pasos que se poden dar e que poden ser susceptibles de modificación e de mellora. Antes de pasarle a palabra un minuto a señor Pelariño e ao señor Nicolás, un minuto, botarlle alicuatamente a culpa do que poda pasar en Galicia aos cidadanos de Manresa, pois é unha cousa curiosa, cando menos curiosa. Xa dixen que alicuatamente. Señor Vilariño, ten vostede a palabra. Sí, sobra un minuto. Mire, eu non vou dar argumentos, efectivamente, que vostede tampouco entrou, podemos dar en debate que o dará vostede no Senado, seguramente, e que aquí non corresponde. Eu, desde logo, digo unha cousa, eu son galego, non son español, e tampouco me considero europeo, me considero internacionalista. Esa situación na que, esa condición que eu me sinto e que non teño ningún problema, cada cidadano no mundo, efectivamente, non teño ningún problema en vivir con eso, e estou convencido que isto é unha nación. Con vostedes non, non sí. Para a próxima, se queren tamén, o Menega presenta unha moción, digo, é tan ridículo este debate, e que vostede
facía moca porque creo que vostede creo o que está claro, o que está dicindo iso para rematar e para ver que me centro nun minuto. Os países, as nacións nunca se mediron polos cartos que tiñen ou que non, nunca. Eso desde logo non é un factor de legitimidade ou falta dela para que sexas unha nación ou carezcas de dereitos e condicións para ser. Señor González Casares. Bueno, dixo o propio señor Crespo, é excusado traer a colación este debate aquí. Eu creo que non é o foro, pero que, aparte, hasta parece un cachondeo. É dicir, as mocións de partido podense presentar ou non. É dicir, non é obrigado. Non digo, a moción de partido é obrigado. Non é obrigado. Eu vou dicir, non perdemos un minuto no noso partido en debatir esta moción. Non sei ni o que votaron en Coruña, ni o que presentaron vostedes, ou imos votar o que a nosa conciencia di. É dicir, que isto non ten sentido tratado aquí, e que xa me dirán no pleno de la LIN debatir sobre a unidade de España. Xa me dirán vir o pleno de la LIN a debatir sobre a unidade de España. Eu quero recordar que vostedes do Partido Popular decían que lo de Zapatero rompe España. Pois mire, España non estivo tan rota na súa historia democrática como que cando gobernou Rajoy. Así de claro. Ibarretxe vai romper España, non sei que, o Estatuto rompe España. E a culpa, a maior responsabilidade está no Partido Popular, nas súas políticas, en recurrir ao Estatuto Catalán inconstitucional que é deses polvos estes lodos. Entonces, o que quero dicir é que imos a unha reforma constitucional, e a reforma constitucional debatese en outro sitio, non se debate no pleno do Concello de la LIN. Eu creo que por seriedade o Partido Popular debería excusar traer este tipo de mocións ao pleno do Concello, porque creo que non é o sitio de debatir este tipo de mocións. Por tanto, anuncio o noso voto en contra. Da nivel de votar en Coruña ou en San Petersburgo. Tamén podemos presentar no Ayuntamiento de San Petersburgo esta moción. Bueno, señor Crespo, non sei se quere decir algo máis. Digo porque vou pechar este debate, digo, se quere decir algo máis. Utilice o micrófono, se tan amable. Bueno, pero podo falar. Porque cando alguén presenta unha moción debe pechar a moción ou presenta a moción, independentemente de que non o acepten, que eu entendo perfectamente. Eu xa dixen ben claro de entrada que isto é unha moción de partido, xa dixen. Sobre a conveniencia de traerla aquí ou non, claro que potestade nosa, eu quixen atraer, pero claro que a potestade podía non atraer perfectamente. De feito, traémola, ben saben vostedes polo que xo comentei no pleno anterior, non hai ningún secreto por a nosa parte, simplemente que a moción de partido, se vostedes queren que acordemos dentro da moción de partido, podemos pactar, porque eu prefería divertir só temas de la LIN, tamén yo digo, pero se queren pactamos, pero despois non veñan vostedes cas súas. Se queren un día nunha reunión de portavoces, xuntámonos, digo, oye, mira, as mocións tipo de partido non as traemos, podemos chegar a un acordo, as mocións tipo, sempre cando non afecten directamente a la LIN, as mocións, unha moción tipo sobre autopistas e hai unha la LIN, pois si, todos se queren, tratámoslo, non hai inconveniente, mientras tanto non vamos a traer, o soy sempre estou, Xoel. Vou contestar 3 minutos. Eu estou de acordo co tenente alcalde en que un tanto absoluto debatir este tipo de cuestións no pleno de la LIN. Mire, eu na historia do constitucionalismo, nas teorías do Estado, as teorías do Estado teñen o seu origen en Alemania, precisamente, no que se chamaba Estado moderno, despois xa se pasou coa Revolución Francesa ao Estado liberal. Podemos falar de Voltaire, de Montesquieu, de Rousseau, de Locke, de David Ricardo. Poderemos facer moitas teorías a este respecto. Ou despois, coa Revolución Industrial, empezar a falar do Estado liberal burgués. Eu creo que sería un pouco absurdo empezar a falar deste tipo de cuestións, ou precisamente da historia do constitucionalismo español, dende o breviario de Alarico, o Código de Eurico, diferentes constitucións, a PEPA, a Constitución do 31, constitucións progresistas, constitucións liberais. Eu creo que daría para moitísimo. Seguramente cando Pérez Llorca, Hernández Mancha, Manuel Fraga, Jordi Soletura e algúns máis que podemos citar hasta 7, os pais da Constitución, todos homes, cando facían aquelas reunións no parador de Gredos, pois estaban
precisamente referéndose a unha circunstancia temporal en aquel momento. Sabe que había gran debate despois do franquismo, da morte do dictador, entre o que eran rupturistas e o que eran reformistas. Seguramente se intentaron pactos e consensos en aquel momento que non quedaron pechados de todo, e dai veñen este tipo de situacións, non? Eu o que quero decir é que este alcalde en concreto é federalista, é un de concepción federalista. Sabe que hai modelos en Europa, o modelo alemán e outros, tamén o modelo norteamericano federal, nos que se podría entrar a debatir teñen máis competencias ou non que o actual Estado das autonomías españolas. Bueno, pois isto daría para moitísimas clases xa en primeiro de Dereito se fala deste tipo de cuestións, ou a diferencia entre o que é un Estado federal e un Estado confederal, que tamén eu podo explicar aquí se teñen algún tipo de dúbida algún de vostedes, pero creo que non é para perder moito o tempo. Pero decirlle que eu tamén considero que Galicia é unha nación, ainda que eu son federalista, pero para min evidentemente Galicia é unha nación, e que non teño ningún tipo de problema con a unidade de España, ningún tipo de problema. A mí estou a favor da unidade de España dentro dun modelo federal asimétrico, se o quere así claramente, non? Pero que insistimos que imos votar en contra precisamente por unha cuestión que queremos que non se debe debatir en este pleno. Por lo tanto, no grupo de goberno evidentemente hai federalistas, como tamén son os compañeros do Partido Socialista, e hai independentistas, como é o caso do BNG. Eu en concreto son federalista, non teño ningún problema con a unidade de España. A veces vostede atacábame, bueno, de xeito un pouco sen maldade, quero decir, un pouco por aquelo de que eu escribía moitas veces España con H. Se hai textos do século XVII que se escribía España con H. Carlos I falaba incluso das Españas, quero decir que isto é todo tan debatido e tan relativo que eu non teño ningún tipo de problema un día, se quere, ou tomando un café ou no pleno, pois debatir sobre isto largo e tendido, porque eu creo que o que podemos facer é aburrir pois aos que nos están mirando dentro da súa casa neste momento. Por lo tanto, se vostede non ten nada máis que decir, podemos cerrar este debate, proceder á votación, porque eu creo que temas moito máis importante para os veciños e veciñas de Lalín, non? Sí, solo para pechar, como creo que me corresponde. Xa digo que hai argumentos a favor e en contra, cada un pode velo como queira, pero para min hai un axioma sobre a unidade de España. Para mí a unidade de España, quero dicir, é un axioma. Entre outras cousas, porque Galicia sería perxudicada. Home, eu dou por benvido que o alcalde diga que é federalista e que lle gusta o federalismo asimétrico. Vese unha evolución, a xente vese unha evolución no seu pensamento, porque nese aspecto pois xa está collendo as tesis de Maragall, e Maragall era o PSOE. Non estará vostede camiñando cara esa vía. De que Maragall? Maragall Pascual. Non, pero que hai varios, A ver, me refiro a Pascual Maragall cando falaba do federalismo asimétrico, que xa vostede empeza a collelo, é un federalismo, era o Partido Socialista Catalán, que non deixa de ser un partido sui generis dentro do Partido Socialista, pero sui generis. Pero o gallá o Partido Socialista Galego en algún caso fora parecido, pero non é o caso. En todo caso, eu que me quedo é que a unidade de España, eu creo en Lalín, creo en Galicia, creo en España, sin ningún tipo de problema. Eu creo que podemos convivir todos xuntos, e logo, bueno, os casos sobre isto, cando se fala, cada un arrima ya coa súa sardiña. Vostede fixo mención na súa intervención o federalismo que hai en Alemania, pero vostede sabe como a min que, inda que Alemania é un Estado federal, naceu dunha coyuntura moi distinta da que naceu o noso Estado. Por lo tanto, eles son é un Estado federal, sí, pero comprobe vostede como as competencias de Baviera, por poner un exemplo. Depende de que lande. Sí, bueno, depende de que lande. Sí, pero vostede coñece perfectamente o tema. Baviera probablemente se xa máis rica, ou debe ser a máis rica de Alemania, será de Europa, bueno, de Europa. Pois as competencias, en moitos casos, son inferiores ás que teñen as autonomías españolas, perdón, moitas casos son un goberno federalista, é un goberno onde é un Estado federal. Capacidade de modificar os landes teñen moitos deles menos autonomía que teñen as autonomías, xa non digo a catalana, a vasca ou a galega. A única diferencia é os modelos, é o modelo saxón, o
ou, por exemplo, o modelo británico que é máis parlamentarista ou o modelo alemán que por exemplo, si fai máis referencia a separación de poderes entre o que é o legislativo. Pero bueno, o que eu vou dicir que aquí non é o debate este. Sí, pero sí. Ben, eu paso moi ben con este tipo de debates. Terei ocasión, xa sei que a vostede a vida municipal gusta menos que a parlamento. Non é así. Sí, vostede sabe a mí gusta me leer. Vostede sabe que é así. Vostede gusta máis a vida parlamentaria que a municipal. A municipal é máis de corpo a corpo. Pero en todo caso, terei ocasión, como vostede dicen, de debatilo, porque ademais, a mellor se cadra tócanos, porque saben vostedes que suspender unha autonomía é competencia do Senado. Saben vostedes, aplicar o artigo. Estando vostede ali, leva a Clara Cataluña. Non, pero digo que o mellor é o que di vostede, o mellor o Senado dura 3 meses, non o sabemos, o actual Senado, non o sabemos. Ali a maioría absoluta do momento ten o PP no Senado, pero con un caro dúbida que non sabe o que pode durar. Que xa de diputado provincial, por certo, ainda non. Non, cando colla do senador. Non, pero é compatible, quero dicir, é compatible. Aí vai ter os dous, os tres. A ver, é compatible, eu xa dixen que iba a dimitir, pero non vou a ver, pero porque hai teorías que mezclan todo. Señor Crespo, hai teorías filosóficas tamén sobre o superhome. Eso vamos a falar de eso, se quere. Vostedes mezclan todo. Se quere, eu explico-lle por que non dimitín aínda. Non teño ningún conveniente. Seino de sobra. Dixen que iba a facelo, eu dixen que iba a facelo, saben vostede que vou facer, pero non ten nada que ver con este debate. En todo caso, ao mellor desde o Senado tócanos aplicar o artículo ese 555, creo que é. Teño que participar nese debate, entón ali si xa non poderei falar porque non serei portavoz ni moito menos nesa materia. Espero poder falar de outras materias non desa que non é a miña especialidade. Para rematar con isto, non, pero o que quero decir é que, a ver, para rematar con este tema, quero recomendarlles, como sempre fago, e non mo tomen mal, por favor, unha lectura que é a resolución 1514 de Nacións Unidas con respecto ao dereito de determinación dos povos. Pero Rafael, pero como todo ten trampa, non te das conta que depende como se interpreten as cousas? É dicir, que eu podo interpretar unha cousa dunha maneira e da súa contraria, prácticamente. Eu recomendo unha lectura como lles fago sempre, se a queren ler ben. Hombre, claro, pero vamos a ver, eu que lle recomendo a xente unha cousa máis que a lectura. Recomendolle que lean todo o que poidan, de todos os lados, e logo que apliquen o sentido común. Eu que lle recomendo aplicar... Xa sabe que este goberno está haciendo todos os días que practicamos a política do sentido común. Sí, eso sí que non estou de acordo. Bueno, claro, non me esperaba menos. Eso sí que non estou de acordo. Procedemos a votación, parece. Ben, sí. Votos a favor da unidade de España que prega... da moción do partido. Votos a favor da moción. Partido Popular. Votos en contra, Grupo de Goberno. Pasamos ao seguinte punto. Todo interesante. No, votad. Estivo interesante en todo caso. Seguinte punto. Moción do Partido Popular solicitando o apoio da petición do comercio local de la LIN. Buenos días. Sí. Pues ten a palabra o Partido Popular. Buenos días. Muy ben. Feliz ano a todos. Ben, a moción. Xa está. A moción que levamos para o apoio ao comercio de Lalín para ser un referente non só para os habitantes de Lalín, senón tamén para os visitantes que dende calquera punto se poden achegar a mercar ao noso pobo. Pois debido á crise o comercio tivo que adaptarse de outra maneira aos compradores, de forma que se volvese a consumir o noso produto e conseguindo un repunte na actividade que se traduciu nalgúns casos na apertura dos novos negocios. E para que o comercio siga medrando é necesaria a aposta do goberno municipal con iniciativas propias ou colaborando xa coas asociacións existentes en todas as actividades que se realicen ao largo do ano. O PP levábamos no noso programa a elaboración dun plan estratégico de comercio local co fin de tratar as estrategias de desenvolvemento do sector. Do lado oposto atópase a proposta do actual goberno, unha proposta imposta e con incumprimentos do dito en campaña a todos os lalinenses. Un exemplo é unha das promesas realizada na que decía: nos 3 primeiros meses do mandato se porá en marcha un plan integral de apoio ao comercio local, cual en base de Lalín é bo, na que se porá en valor con campañas de publicidade a nivel galego a diversidade e calidade do comercio lalinense. Pois ben, despois dos citados meses, a campaña tradúcese nun eslogan en Facebook, a colocación de pancartas polo pobo
e a incorporación dese lema nalgúns produtos, como son o queixo e o mel, e todo isto despois de que nos presentamos unha moción ao pleno de novembro. Outra das promesas foi a rebaixa do 20% nos impostos municipais para os comercios xa establecidos e o 30% nos comercios de nova creación. Vistos os orzamentos que se van a aprobar, que se aprobaron outro día, para o ano 2016 xa podemos descartar tamén esta promesa. Entonces, a todo isto temos que añadirlle as iniciativas que parten do Goberno, sen consenso do sector, que serían a celebración das feiras 13 e 18 que cadran en domingo e a peonalización con data sinalada antes da xuntanza co sector. Por todo iso solicitamos instar ao Goberno local e principalmente a Rafael Cuíña a dialogar e negociar cos principais implicados na actividade do sector do comercio. E punto número 2, que sería instar ao Goberno municipal a que habilite na primeira modificación de crédito que realice unha partida equivalente ao montante da rebaixa do 20% para os comercios xa establecidos e do 30% aos comercios que previsiblemente se poderan abrir no vindeiro ano, para dedicar e potenciar o comercio tradicional a través de varias accións, que serían a planificación e desenvolvemento de campañas serias de difusión e apoio do comercio local, a realización dun estudo riguroso por parte de expertos sobre a situación do comercio lalinense, o establecemento dun marco de colaboración económica estable a través dunha asignatura co principal colectivo como é a AEM, e a creación dunha oficina de asesoramento ao comercio de Lalín. Moi ben leída a moción. Señora Concelleira de Comercio, por favor. Ben, bons días e feliz ano a todos. Bueno, como ben explicaba a compañera Raquel, da lectura da exposición de motivos da súa moción dá a sensación de que o Partido Popular levaba no seu programa electoral para as vindeiras, para as eleccións do mes de maio, unha importante e gran cantidade de medidas para o apoio ao comercio local, pero iso redúcese nunha única medida, que era a presentación do Plan Estratégico do USI 2015, que é o Plan de Estrategia de Desenvolvemento Urbano Sostible e Integrado, a través do cal o Concello opta a unha subvención de fondos europeus de 5 millóns de euros co aporte de capital propio por parte do Concello de un millón de euros máis, non? O que suporía unha inversión de 6 millóns de euros. Ben, pois todo o que vostedes tiñan pensado facer neses 4 anos, que sería a presentación dese proxecto, témolo xa preparado e se vai a preparar a presentar na vindeira semana, non? Entón, estamos falando que dentro do obxectivo temático número 9 da presentación deste Lalín Suma 21, que como se chama a este proxecto, no obxectivo temático número 9, no ítem na liña de acción número 12, que de comercialización e innovación en marketing do comercio local e das novas iniciativas de produción agroindustrial, o orzamento prevé unha inversión total de 344.000 euros en medidas de impulso para a comercialización, innovación en comercio e marketing. Ben, a maiores diso, e no apartado onde nos instan a que habilitemos a rebaixa do 20% nos impostos municipais nos comercios xa establecidos e o 30% nos de nova creación, decir que o orzamento previsto para este ano foi incrementado nun 255%, que supón un impulso aínda maior do que suporía a rebaixa dos impostos. Con respecto a que as campañas serias de difusión e a colaboración con diversos medios autonómicos, decir, non poden decir vostedes que non estamos dialogando cos sectores implicados no comercio, como é o Centro Comercial Aberto, a Asociación de Praceiros, porque a comunicación é continua. Nestes orzamentos para este ano síguese mantendo o convenio tanto co Centro Comercial Aberto como a Asociación de Praceiros para seguir colaborando nas campañas como é a Noite Branca, a campaña de Nadal, que como colaboramos xa nesta última campaña de Nadal, a volta ao cole. Temos tamén previsto realizar en colaboración co Centro Comercial Aberto diversos cursos de venta online, porque pensamos que
a modernización do comercio ten que pasar pola venta online e a formación é fundamental. E que digan que o eslogan de se a LALIN é bo, pois a mí pareceme, e parecenos este goberno que está tendo unha moi boa acollida, igual que tivo o vídeo de 20 razóns para empadroarse LALIN, de feito tivo un grande éxito. 20.000 razóns para empadroarse LALIN. Ahora, como parece que se consigue, xa podemos baixar a 20, non hai problema. Creo que o que nos solicita nesta moción realmente ou xa está feito ou está en vías de levarse a cabo. Non entendo moi ben cal é o objetivo desta moción, que nun principio iban a reformular, pero que veo exactamente igual, é dicir, non... Bueno, adiante. Sí, vale, con respecto ao que nos levamos no programa, entonces entendo que van a facer o mesmo que nos tiñamos proxectado. É que está previsto facelo para a semana que ven, vais a presentar o proxecto LALIN, a estrategia de USI, LALIN 21, que se chama, non? Presentamos a semana que ven. Creo que algún compañero seu xa o sabe, ademais, me parece. Que saleu en prensa, xa están traballando desde o mes de outubro nel, e xa saleu en prensa e presentouse o proxecto. Vale, eso polo primer punto. O segundo punto sería o tema da partida que incrementaron, o que pasa que incrementando o orzamento en 1 millón de euros, creo que o incremento que se fixo ao comercio é unha partida moi ínfima, unha suba moi ínfima. Vou contestar, se me permites. Isto que ven vostede, mira, eu entendo, Raquel, que é política, non? Eu acepto, faltaría máis, non hai ningún tipo de problema con isto, cor rebaixa do 20%, que si o 30%, que dixemos compromiso. O que lo veo en campaña. É dicir, compromiso por Galicia, decía eso, efectivamente, isto é un goberno de coalición, sabe que temos un pacto de goberno, que é o que nos teñimos. Xa, pero os leninos votaron no semo pacto. Se me deixa, vou contestar, se me deixa, vou contestar e vanme entender. Precisamente, o único que fixemos foi cambiar o modelo. En vez de as deduccións impositivas, o que fixemos foi incrementar sustancialmente as partidas adicadas ao apoio ao comercio, que hai moito máis que en períodos anteriores. Moitísimo máis cartos precisamente para estas campañas. Entón, o que facemos é digamos, unha axuda directa. En vez de rebaixala en impostos, o que piden vostede modificación de crédito para compensar esta partida que nos fixemos nos orzamentos sería superior, creemos, nos os cálculos sería superior ao que se faría con rebaixas de impostos. E despois, quero dicirle tamén que co Centro Comercial Aberto, normalmente coa Asociación de Empresarios, hai a mellor das relacións a día de hoxe. Temos algunha tirante nas primeiras semanas de goberno. A día de hoxe, eu mesmo voume de escaparates por aí adiante co presidente para darlle os premios aos concursos de escaparates. Estamos coordinados absolutamente, vamos a traballar a fondo, porque eu creo que a Asociación de Empresarios está facendo un moi bo traballo tamén en este sentido. E se algo obsesiona este goberno, unha das cousas é o apoio ao comercio local. Con respecto ao que dicía a Rúas Peonís, que a min é un tema que sí que recoñezo que me quita o sono, dixen xa varias veces, o que din vostedes de que non se reúnen con o comercio, miren, vostedes non estaban, creo que ningún, pero sí tivemos varias reunións no Concello, sí é certo que tiñamos unha data para empezar coa Rúas Peonís, pero sí é certo, e aquí hai señores da prensa que o poden certificar sin problema ningún, que había un amplo consenso en darlle unha oportunidade. Eu a día de hoxe sei perfectísimamente os comercios que lle vai ben, os que non lle foi ben. Suele coincidir que a xente que estaba en contra sigue en contra e a xente que estaba a favor sigue a favor, pero todo discutible en esta vida. Eu chamei en este momento o señor Crespo, eu creo que pode me dar razón para pedirle apoio en este tema concreto da peatonalización. El díxome que xa o intentara facer e que non vía, que había xente que non estaba de acordo, por iso non o fixo. Eu díxeme que pretendíamos tener esta valentía política de dar a un modelo de vila que nos queremos moito nel, e que pedíamos que tamén o apoio do Partido Popular, porque non sabíamos que non son medidas fáciles e que non a todo o mundo gustan, e respetamos legítimamente a xente que non lle guste. Faltaría máis, como non pode ser de outro modo. Pero eu creo que evidentemente este goberno incrementou, insisto, nos orzamentos moito as partidas de apoio ao comercio. Tamén lle podo decir que, ainda que este ano polo tema do pago do parking, ainda que, como sempre digo, conseguimos a rebaixa, hai que facer unha importante segunda parte do pago, imos máis axustados orzamentariamente, pero para ano 17 imos ter moito
moito máis pulmón financiero, según datos de intervención, polo tanto poderemos dedicar máis cartos a esas partidas de apoio ao comercio coas que estamos absolutamente de acordo. Non sei se me queda algo... Sí, entonces está incumplindo unha promesa electoral. É que eu vexo que ou non me entendo ou non me quero entender. Iso xa é o problema de vostede, non é problema meu. Estamos dicindo que estamos metendo en partidas máis cartos do que sería directamente rebaixar eses impostos. Máis cartos, según os nosos datos, vale? Claro, son os seus datos. Claro, é que somos o goberno de la lei. Claro. No, na partida de comercio e fomento do emprego. Claro. O 255%, o orzamento do ano 2015. Mire, eu está vendo que en este pleno estou intentando empezar o ano sendo moi conciliador, intento ter esta atitude, pero ao mellor o que lle teño que decir é que ao mellor os orzamentos non os miraron de todo ben ou estamos lógicamente facendo política, vale? Estamos facendo política ben, pero nas partidas, nos orzamentos, se os lee vostede, digo por vostede porque está defendendo esta moción, ten que ver as diferencias moi claras entre o que había o ano pasado e o que hai este ano. A diferencia é ínfima. Bueno, eso según vostede, pero que vostede que nos está acusando un incumplimento. Canto metimos máis? Sabe vostede a diferencia? Datos... Non o sabe, verdad? Non o sabe, claro. É curioso vir a defender... Mira, vostede ten o orzamentos e cuestión, é curioso vir a defender unha moción sin saber os datos, para poder decir unha cousa en outra. E perdone que yo diga tan claramente. Eu sí, perdón, eu sí. Saben vostedes os datos exactos? Eu sí, en canto sei que son 15.000 euros, xa lle dixen claramente, 255% máis do que facían vostedes. 15.000 euros? Sí, 15.000 euros máis en campañas de... Eso é falso. Que falso que? Porque vamos a ver, porque no fomento de emprego non podes meter... No, que se cambiaron diferentes partidas, pero... Non podes meterlo. Hasta que o comercio... No, comercio... Pero o comercio... A trampa. No, a trampa non hai ninguna trampa, é que... Perdón, é certo que me decía, estaba facendo o tenente alcalde que con esas modificacións que se fixeron a diferencia que se facía entre o que... Eu non quero decir que non estábamos falando mal, non quero entrar neste debate de eu son máis que vostede e tal igual, pero vostedes metían esa partida, vostedes meteron esa partida 12.000 euros, este goberno meteu esa partida 50.000 euros. Isto é así. Digo yo para Raquel para que saiba para a próxima vez que veña a falar de unha moción de comercio. Sí. Eu, se me permite, claro que eu permito. Do que estábamos falando nesa moción era de un incumplimiento que vostede... É que non é certo. No, pero deixeme rematar. Na parte expositiva, despois na resolución, o único que se puña era eso. É dicir, hai unha promesa ao comercio que despois non se traduce a nivel de... Vexo que sí, claro. Estamos dando máis cartos ao comercio do que suporía esa deducción fiscal. É así. Eso non é certo. E mire, vostedes de que non é certo nos decimos que seguro, podemos estar así hasta as 4 da tarde, se queda. Pero témolo moi fácil. Con servicios de tesorería e intervención podemos pedir a comparativa do que sería o que se prometía. Vostedes saben mellor que a min como están as licencias dos comercios en la línea. Vostedes saben que hai licencias que vostedes deron ou permitiron, pero o debate non é xa estou empezando a facer o que non quero facer, que permitiron que hai comercios que teñan licencias de roupa están vendendo ferretería, panadería e frutería ao mesmo tempo. Estas cousas pasan en la línea e saben que non todo o mundo ten que pagar as mesmas cantidades en función do que sexa o tema. Entón, vamos a intentar ser serios con... Pero, mire, un señor tiña licencia para unha cousa e la outra, se activa vostede e non pasa. Estoy dicindo casos, bueno, sí, pero que pasa en Galicia non sirve para que vostedes me digan. Estamos falando de deduccións de impostos. Son eu o que mezclo. Terá que vostedes actuar. Claro. Como fixeron vostedes, claro. Perdón, nós actuamos en moitas ocasións, eu podía dar un montón de datos. Vostedes saben que as licencias en la línea están como están, por desgracia, durante moito tempo. Fale de Galicia, señor Pino, fale de Galicia. Eu son alcalde de la línea. Bueno, sabe, pero por favor, pero non están ni peor. Se algún día son presidente da Xunta ou conselleiro de Comercio, podemos falar deso, pero en este momento no pleno de la línea teria que falar de la línea. Eu non lle estou gostando, señor Crespo, eu non lles estou botando en cara a vostedes en este caso, non estou pretendendo eso. Ve que estou vostede... No,
simplemente digo que pasaba. Vostede sabe que pasaba. Bueno, que quere decir? Que quere que diga que pasa en toda Galicia? Pois pasa en toda Galicia. Da que parte da LIN tamén. Que diga que os comercios de la LIN, cos hándicaps que teñen, máis ou menos, Eu vou dar máis datos. Vou dar máis datos aínda. No espírito constructivo tamén. Quero decir a concelleira que defendeu esta moción para que teñan máis datos, que nos anos da crise en la LIN, nas que vostedes gobernaron, é que eu non lles voto a culpa da súa xestión, que quede ben claro. Non lle voto pecharon, según datos que me pasou Antonio Bernardo, técnico municipal, máis de 200 comercios. A maior parte deles de aperturas, peches na rúa principal, precisamente. Dende que entrou este goberno, digo, non é por este goberno, que debe claro José Antonio, non é por este goberno, hai un saldo positivo de máis 47 comercios, según datos que me pasan todo. Non é deste igual, que decir, iniciamos unha recuperación económica, evidentemente, nós o que temos que facer precisamente son campañas que pensamos facer, por iso incrementamos orzamentariamente as partidas, para apoiar este comercio, estes novos emprendedores. É certo que non rebaixamos os impostos, pero sí que compensamos, porque o que piden vostedes é modificación de crédito para compensar esa non feita baixada de impostos, e creo que xa o fixemos. Sí, pero serían 47 comercios que terían unha rebaixa de impostos. Non entende, pero que estamos apoiando, bueno, é que volvemos o mesmo. Pode estar así hasta mañán, se quere, señora concelleira. Claro, se usted me quere entender... de papas, a ver, eso non é o que ven a moción, a moción ven o 20%, entón, eu non lle quero pasar de decir que penso que non me entende a que non é capaz de entenderme, que son cousas diferentes. Non quere recoñecer vostede que lle estamos pedindo aquí. Que digolle que sí, que non lle estou dicindo que non. Señora concelleira, que digolle que sí, que é certo que non se cumpriu esa promesa electoral concreta, porque pensamos que pedimos a que se cumpra, pero que non vamos facer porque cambiamos o modelo, porque consideramos que é mellor para os comercios de la LIN. Isto que lle estou dicindo, que sí ao que vostede di, pero porque cambiamos o modelo e incrementamos aínda con máis cartos o cambiamos o sistema, sencillamente. E vexo que vostede non quere entender, que estou dicindo que a vostede que di que sí, que debe claro. Non estou dicindo que non, estou dicindo que sí. Vale? Procedemos a votación logo. Votos a favor da moción do Partido Popular, votos en contra, Grupo de Goberno. Pasamos ao seguinte punto. Cando digo que sí, cando digo que non, é que non. Moción do Partido Popular para a posta en funcionamento do Centro de Xestión da Cultura Arqueolóxica e do Viveiro de Empresas. Pois teñen a palabra. Ben, esta moción vou na defender eu. O resumen da moción é que eu creo que a Diputación non está a cumprir o que ten que cumplir. Xo preguntei no último pleno, que se me dixo que se me iba a respostar por escrito, no último pleno da Diputación, xa preguntei a ver por que, con cargo a un programa que tiña que estar desalonrándose en la LIN, a ver por que teñen contratados uns arqueólogos que tiñan que estar en Liñares, están, según a información que teño, que pode ser falsa, por eso eu preguntei á Presidenta, non me sou por respostar, porque están no Museo Provincial. No seu momento, algún técnico deu unha explicación peregrina de que, e digo peregrina porque é kafkiana, cando menos, de que non, é que non están en la LIN porque non hai línea de SL. Oiga, sexamos serios. A min podeme responder políticamente, e podo entendelo, pero non me poden tomar o pelo. É dicir, vostedes saben que poñer a funcionar o laboratorio de análisis castrexos, ou como se chama exactamente, da cultura arqueolóxica do Pazo de Liñares, ou se chamase Centro de Xestión, ese é o nombre técnico, Centro de Xestión da Cultura Arqueolóxica do Pazo de Liñares, desde que cheguen ali os técnicos, máis os becarios se os mandan, van botar un par de meses ou tres, como mínimo, en poñer a que va andar. Ali hai unha serie de microscopios de alta calidade, de alta definición, que están sin poñer a funcionar. Testalos e poñeros a funcionar cas casas correspondentes. Por certo, iso foi mercado polo goberno do Partido Popular. E deberían advertir vostedes á Diputación de que todo o material que se comprou ali ten unha garantía. E esa garantía caduca. A ver se vai caducar a garantía e despois algún aparello dos que ali non funcionan e vanlle reclamar ao maestro armero.
Supoño tardará uns anos en caducar, pero non ten meses, non, sino moita merda. Non, moitas cousas sabe vostede, eu non sei a garantía que teñen uns microscopios e tal, pero asegúrolle que moitas das pezas que hai ali, imagínese os reactivos, algún terá caducidade mellor anual, e logo vai pasar o ano, cando se den conta pasou o ano. Entón, eu no seu momento non, presentei unha pregunta que non se me contestou por dúas razóns, porque esa xente que está traballando, en teoría, digo en teoría porque non o sei, eu non teño constancia, terán que decir a Diputación, no Museo Provincial, porque non está facendo a súa labor en Liñares, que é para onde foi contratado, o cal non deixa de ser cando menos razonablemente raro, porque non se está cumplindo o objetivo, calquera denuncia do propio traballador, que pode ter un problema, unha repercusión negativa para a Diputación, pero eu creo que esta casa, que firmou un convenio ca Diputación, lle debe exixir á Diputación que se cumplan os acordos que temos firmados, tanto para o Vivero de Empresas, que nos está cumplindo, como para o centro de Liñares, que non se está cumplindo, como para a aula Castrexa, que está aquí neste Concello, que tampouco está cumplindo. É dicir, tres cousas que deixei eu encima da mesa cando salín dali de vicepresidente e que non se están cumplindo. Unha vez que se está gastando os cartos, eu digo, si poñera a funcionar o laboratorio vai levar como mínimo un trimestre e o Gallao poñeran a funcionar ben un trimestre, que sería xa un motivo de satisfacción, porque non están traballando aí. Por tanto, eu que pido é instar ao Concello de Lalín, mellor dito, que o Concello de Lalín exixa a Diputación de Pontevedra a inmediata posta en marcha dese Centro de Xestión da Cultura Arqueolóxica de Liñares, trasladando o persoal que neste intre, según informacións que temos, debía estar no Pazo Liñares e está no Museo Provincial, para que vaya acondicionando e equipando do material técnico as instalacións, poñendo a funcionar o material técnico que hai nas instalacións de Liñares. Logo, tamén pedimos que se exixa a Diputación a tramitación de todo o relativo ao Vivero de Empresas para que se poida poñer en marcha a maior brevedade posible, que nos dixeron que iba a ser en setembro. Despois tamén me dixeron que iba a ser, estou falando non oficialmente, despois dixeron que iba a acabar co ano. Eu vixo o edificio por fora prácticamente rematado, debe estar casi rematado, non sei. Está rematado. Digo por fora, porque dentro non vin, eu fui un autoridade de TV, entón eu que pido é que, a ver, eu sei que houve cambio de goberno, hai cambio de goberno, leva un tempo, e é razonablemente que ese tempo que se retrase un mes, razonable, que se retrase un trimestre, razonable, que se retrasen 6 meses, xa non é tan razonable. Pero o problema non é iso, o problema é que esa xente podía estar traballando ahora mesmo ali. Eu asegurei desde que os arqueólogos cheguen a Liñares, poñer aquilo en marcha, vai levar un par de meses ou 3. Inda que non haxa DSL, que debería habela, porque a DSL solicitaron no mes de agosto. A mí costame creer que setembro, outubro, novembro e decembro, é dicir, 4 meses despois, para unha institución que non este posto unha liña da ADSL, cóstame creelo que se fixeran as xestións oportunas. Por lo tanto, eu que digo é que, independentemente da ADSL, que para traballar e interactuar con o Museo Provincial é necesaria, antes deso, vai facer falta un traballo previo de campo de poñer aquela a funcionar. Por lo tanto, eu preguntei a Diputación, ainda non se me respostou, cando se me resposte, pois direino, públicamente, de momento non se me respostou, pero eu que pido a que esta casa que inste a Diputación a que cumpla os acordos que hai firmados. E sobre todo, dicirlle ao alcalde que, se ben é certo que a Diputación pode actuar unilateralmente, é legal que actúe unilateralmente, eu vi o pliego que sacou para o Vivero de Empresas, que aprobouse nunha comisión de goberno, non hai moito, unha xunta de goberno da Diputación, e realmente o Concello dalle competencias cero. Pode legalmente facelo, pero non é o normal, non foi creado con ese espírito, porque, é dicir, se a inversión foi feita, xa non poñamos por onde veo esa inversión para a liña, que esa inversión buscou unha estemenda no Ministerio, cun ministro que saben vostedes que discrepaba con ele en moitas cousas, non? O Vivero de Empresas de Barromeis e máis o de Lalín, eu xestionei a parte que me tocaba para a Diputación, xestionei no Ministerio de Montoro, e concretamente coincide. Home, eu non digo que teña nada que ver co tema, pero algo si tuve que ver modestamente en que se faga aquí e se escoller outro sitio. Eu teño que dicir que no seu momento dixen, bueno, pareceme razonable, íbanse a facer 3, íbanse a facer un en Porriño, o de Lalín e o de Barromeis. Ao final fixeronse 2,
as razóns, pois saben que o Concello de Porriño non puxo o terreo a disposición, non? E na LIN se o puxemos. Entón, na LIN se puxemos o terreo, un solar, razonablemente bo, a disposición, debían nos dar algo de voz e voto nese tinglao. A Diputación, que o sepan vostedes, que os ignorou completamente o Concello da Lalín. Eu creo que o Concello da Lalín, nomeadamente o alcalde, debe facer a xestión pertinente. É legal que a Diputación o faga ela. Eu falo coa Presidenta e con Paula un montón de veces sobre o tema do viveiro da empresa, sobre datas, sobre plazos de execución, absolutamente sobre todo. Estou informado, e tamén o tenente alcalde prácticamente non vou dicir a diario, pero casi sobre o que se pode facer ou non se pode facer ali. Pero cometeu un erro, señor alcalde, nesa xestión non haber chamado a mí. Sabe por qué? Por unha razón obvia. Porque dese tema sei máis que elas, pero non mal que o Parín non se dá conta que tiña que me chamar a min para dixer, mira, dille a Paula isto e dille a Presidente isto outro, porque eu sei, non porque o Parín non se dá conta que son o pai da cría que vai a contestar. Por tanto, sei onde están os partículos. Entón, eu dixenlle unha cousa cando vostede tomou posesión. O marxen do que tal, nestes temas sabe que pode contar comigo. Porque eu o que podía vir para a LIN, vostede dixo na autopista, e aí coincidimos, o que podía vir a LIN, eu simplemente o que lle digo é, inda que legal o que fai a Diputación, debía dicirlle que lle dera participación ao Concello da LIN, non ao Grupo Popular, que lle dé ao Goberno, que teñan ali un representante como mínimo, porque o Goberno de Empresas era a Diputación, pero está en la LIN, concho, é onde a LIN tuvo algo que ver, por iso lle digo que cando chamou a Paula, e cando chamou a Presidenta, faltou chamarme a min, para dicirlle eu algúns datos que vostede sei que non sabe, e que se llos dou vai nos utilizar en beneficio de la LIN. Entón, oye, pois mira, xa que puxamos o terreo, home, danos algo de voz, danos algo de voz nun terro, digo eu. E con iso vais ter beneficios da LIN. Señor, por favor, pídanlle que Liñares, porque además, Liñares tamén lle recordo que hai outro problema, e é que no convenio está en que os gastos do edificio son porcentuales á ocupación de cada un. Eu creo que a Diputación, porque eu vexo a Xunta de Goberno, non lles está retribuindo ninguna parte deso, polo tanto, o Pazo de Liñares, a porcentaxe que ten ocupado a Diputación, luz, auga, etc. Bueno, auga non, porque a auga é municipal, non llevamos a cobrar a auga, que podíamos, pero non sería do caso, non sería normal. Pero que luz, vigilancia, é dicir, poderlle repercutir unha serie de gastos. Eu digo vos o que iba a... Saben que vostede que perdín a alcaldía sin contar. Entón vou dicir o que contaba a facer nese aspecto. E cando queira temos unha conversa, porque a Diputación aí, home, son os cartos que está pagando o Concello da Liña que nos pode quitar a Diputación, que está firmado, non é, usted non vai pedir nada do outro lado, pero de momento van 6 meses que leva gobernando a Diputación o todo o goberno e non lle fixo ninguna transferencia ao Concello da Lalín por ese concepto. Está pagando todo o Concello da Lalín e a Diputación ten que pagar a súa parte. O mellor se pagar a súa parte e vas a dar conta de que os empleados tiños que ter ali en un museo, Un pouco a moción é para eso, non é para outra cousa. Señor, xa lle digo que vamos a votar a favor da moción, sorprendentemente, pero quero que argumente o señor González Casares. Se é posible con micrófono. En primeiro lugar, bueno, tamén Katia creo que quería dicir alguna cousa, pero vou empezar por Liñares. Dicirlle, en primeiro lugar, que o retraso sí que foi debido non a ADSL, claro que hai ADSL en Liñares e hai ADSL en Prado, non un problema de ADSL, un problema de ancho de banda e que ten que ir pola liña de sistema de protección da propia Deputación. E o contrato, polo que sei, firmouse a principios de decembro. É certo que vimos arqueólogos ali no Museo de Pontevedra que están contratados para este programa. Mentras non se ponía en marcha Liñares, o que estaban facendo era seleccionando as pezas para traer para Liñares para posteriormente estudiar. Van a empezar a vir pezas, va a empezarse a trasladarse a partir do día 12 deste mes, é dicir, a semana que ven, creo, lunes ou martes da semana que ven, e o traslado non foi fácil, porque vostedes saben onde está o Museo de Pontevedra, onde está localizado, e hai que meter camións de certa tonelaxe ali para que traigan os materiais referentes. É que hai móviles sonando estos que... é a vibración. Xente do Concello que non sabe que estamos de dentro do Concello que non sabe que estamos de pleno, seguramente. Igual porque os camións de gran tonelaxe tiñan que pedir permiso ao Concello de Pontevedra para meter estes camións. Como o Concello de Pontevedra pois tardaba en dar o permiso para meter estes camións, non bota culpa ao bloque, bota culpa que a veces os procedementos administrativos vostede sabe como vai. O problema é que o Concello de Pontevedra nos dera permiso, ali tuvemos problemas graves con o museo, que agora me digan que ese é un problema non é que sabe por qué? Porque a Diputación está regida polos usuarios.
pero eu non lle digo vostede como sempre usou a mão negra, pensa que sempre hai mão negra detrás. O que quero dicir é que por procedimento de patrimonio e tal, meter un camión de gran tonelaje ao do Museo de Pontevedra finalmente terá a súa repercusión. Xa están concebidos en museos eses permisos. O personal, os arqueólogos, remataban o ano, non viñan para aquí, entón decidiron de darlle vacacións do 15 ao 30 de decembro porque teñen dereito as súas vacacións, polo tempo que levaban contratado. A partir do día 12 empezan a trasladar as pezas aquí para a LIN. Ademais, se está procedendo a contratación de limpeza e mantemento precisamente desas unidades que forman parte do centro arqueolóxico. O que digo vostede de cumprir o convenio e tal, ten que haber unha entrega de chaves previa. É dicir, cando esa entrega de chaves é o momento no que se procede a pedirlle o pago que establece ese convenio. Aí vai a facerse todo o que se está previsto, é dicir, o estudio dos castros e o estudio de todas as pezas arqueolóxicas que se recuperen o que decide o museo. Vostede sabe que isto ten dúas patas, un é o Museo de Pontevedra e outro centro de Liñares. O Museo de Pontevedra, por así decirlo, que goberna, que decide o que se estudia en Liñares ou non se estudia en Liñares, é dicir, o arqueólogo xefe provincial é o que decide o que se estudia e o que non se estudia. E aquí virá as pezas que decide ser arqueólogo municipal. O que sí que é certo que debemos facer xestións do Concello e desde todas as institucións que podamos para que as pezas, por exemplo, que se recuperen en la línea, nesta zona, xa vayan directamente para ali, que é o que se pretende, e eso sí que forma parte dunha negociación política. Pero, como xa digo, as pezas están seleccionadas, empézase a trasladar a partir do día 12 de xaneiro, é dicir, creo que o martes da semana que ven, non? O martes da semana que ven, empezan eses camións a traer pezas para Liñares. Moi ben. En canto a vivir empresas, sí que vamos a aprobar a moción, pero cando cheguen todas esas aprobacións da moción o Concello a Diputación de Pontevedra, xa estará todo en funcionamento. O vivir empresas está rematando o plazo de selección das empresas, xa rematou. Está seleccionado personal, seleccionouse dúas personas, dous administrativos, un para a mañá e outro para a tarde, é dicir, terá cobertura desde as 8 da mañá hasta as 22 da noite, é dicir, 7 horas. Son dúas personas da LIN, pero que se por agora esa selección están, claro, non se podía facer, non se crearon as plazas na RPT, son personas que están por agora en dobre servizo. Non sei se os contratos se teñen 6, 12 meses de duración, pero eso non vai quedar sin personal. É curioso perdónenos que me pretenda este goberno apuntarse un tanto, pero que é a nova política, quero dicir, dáse conta que estamos o goberno aprobando mocións de oposición, e ao revés tamén, a oposición dándolle para diante a propostas tamén do goberno. Isto está moi ben, eu creo que isto non pasou nunca nos últimos anos en la LIN, e está ben este cambio tamén. Non sei se teñen algo máis que decir a este respecto. Claro que quero decir. Eso claro que está moi ben, señor alcalde, está moi ben, pero pola actitud da nova oposición, non da nova. Non pola actitud da nova oposición, solo pola actitud da nova oposición, non pola actitud da nova oposición. A verdade é que vostede tamén. Non, pero poño a oposición. Eu acórdome de alguna expresión. Podeme decir, nos últimos 25 anos, que foi vostede alcalde cantas mocións da oposición aprobou? Pois mire, non as conto, pero ben delas, aseguro. Mire, na última legislatura do Grupo Socialista, eu recordo esta en 4 anos dúas. Vostedes teñen frágil a memoria. Sabe cal é a diferencia? Non é frágil, mire, está nos plenos, as actas dos plenos. Aquí aprobamos mocións en todos os plenos, en todos os plenos, pero se queren explico-lles o polo que. Porque nós éramos moi malos. Primeiro, ustedes ahora son moi buena oposición, non? A diferencia entre nós e vostedes é palpable, para o bo e para o malo. Digo para o bo e para o malo. Nos aprobamos bastantes mocións da oposición, pero xa que digo moitas veces un día vou encargar a alguén que empeza a facer unha estadística para que o vexamos. Pero mire, sabe cal é a diferencia entre vostedes e nos? Vostedes presentaban sistemáticamente a oposición, tanto PSOE como o Bloque, poñendo na exposición de motivos. Sempre un insulto claro ao grupo de goberno. Perdón, deixenme acabar, porque si... Mira a moción anterior que ten de Facebook ao seu modo particular, facendo referencia ao franquismo. Por favor. Mire vostede a moción. Deixenme rematar. Conoce a súa moción? Deixenme... Non, pero que antes de falar, lle dá permiso. O alcalde lle deu outra vez a palabra, fala vostede, senón, interrúmpeme. A ver, a
A diferencia é sustancial. Mire, nós facemos unha moción para que se aprobe, sin insultar a ninguén. Eu digo como non aproban esta moción. Esta moción, se eu quero ser mal pensado, en vez de poñer isto, que entendo que estou traballando polo ben de la LIN, como oposición tamén teño que traballar polo ben de la LIN, en vez de poñer esta moción en plan constructivo para que vostedes a aproben, se eu aquí poño, punto primeiro, solicitar a dimisión do diputado delegado de Diputación ou solicitar que eu que facía Cristóbal, case sempre, é dicir, o problema é que vostedes, no, pero é que somos todos novos agora, pero vamos a ver, é que vostedes na exposición de motivos había sempre insultos claro ao grupo de goberno, aquí non hai ningún solo insulto ao grupo de goberno. Acaba de decir o tenente alcalde que vostedes non na exposición de motivos, nos acordos da anterior moción vostedes poden o nome particular do alcalde. Lean a moción que vostedes presentaron. Coíteme, lea. Deixeme... Por favor de ler a súa moción. Pero ten que me deixar acá. No do particular do alcalde, non se acorde, non na exposición de motivos. Deixe de rematar, por favor. Ben, a razón fundamental é iso, de que non facemos mocións para que as aprobe o grupo de goberno polo ben de la LIN. Non facemos mocións para que sistemáticamente se rexeiten, porque vostedes presentaban moitas mocións xa que a clara idea de que lle votáramos en contra. E non sei a diferencia que temos entre nós e vostedes, a veces se enteran de que é unha nova forma de facer a oposición. Eu dixo no día da súa investidura que íbamos a fazer unha oposición distinta, para o bo e para o malo. Por lo tanto, esta é unha moción para pedir a Diputación, por favor, que cumpla, porque polles a explicar. O goberno está dicindo que sí. Pero voulle dicir algo que o señor González Casares debía documentarse un pouquinho máis cando defende as mocións. Mire, eu non lle permito isto é o que lle dixen a Raquel, non? Eu non lle permito que vostede diga que eu usaba mau negra, non sei a que se refire, pero fixo esa expresión agora mesmo, de que eu usaba mau negra, non sei a que se refire e en que se refire, porque eu nunca usei ninguna mau negra contra ninguén en 25 anos, non sei a que se refire o de usar a mau negra, se cada vez mellor interpretei moi mal. Eu sempre usei a mau blanca, nunca fixen ninguna maldade a sabiendas, nunca fixen nada malo para este concello a sabiendas, e nunca utilicei a mau negra contra ninguna persoa, tendo a facultade de poderlo facer, e nunca o fixen, e non me arrepinto, espero que tamén vostedes fagan o mesmo, e non me arrepinto, e podelle preguntar a moitos correxionarios seus, por lo tanto nunca foi o meu estilo, por lo tanto eu non lle permito que vostede faga mención a que usei a mau negra, que non sei nin a que se refere nin a que ven nesto, porque se algo non usei nesto é a mau negra, porque mire, eu aquí podo lle das cañas hasta no carril, porque estes tres temas para no seu. E apoio a caña, e a vostede que me veña con estes argumentarios dicindo que as pezas de Liñares, de acordo, e por que non o fan aquí desde Liñares? É dicir, por que non o están testando aquí? Quereme decir, mire, están metidos, según a información que teño, nun fundo que hai ali no museo, nunhas condicións deplorables, pero ese é o de menos, se les queren estar ali non hai ningún problema. Non, pero digo eu que digo é, por que non poden facer a mínima selección de pezas en Liñares e máis ir vendo porque as pezas están ali? Non, a ver, mire, vostede non se enroque en máis, pero é que non sabe do que fala. Mire, quedamos de que a primeiro que se iba a investigar ali era os restos do pazo do Castrillo de Bendoiro, vale? Quedamos en que íbase a debutar co análisis castrexo dun tema daqui, que por certo habíamos proposto no seu momento Antonio Pérez, dixo, empezar investigando o Castrillo de Bendoiro, porque ademais está xusto ao lado de Liñares, prácticamente está ao lado de Liñares. As pezas non están ali. Que son as pezas do Castrillo de Bendoiro? Perdón, é que xestión fixo por parte da Diputación que eu deixei na feita. Que xestión se fixo por parte 6 meses despois do actual goberno que eu deixei na feita. Esas pezas tenas o Adif. Pero o Museo de Pertence Tema Fomento, que pertence, pregunto, que xestión fixo o Museo de Pontevedra para coller o resto do lugar? Concho, pero é o que pido eu. Xa dixo que a fixera vostede, non? Pero fixo algún seguimento, eu podo facelo, pero depois eu non teño facultade de facelo. O que lle quero dicir é que, cando vostede defenda unha moción, non pode agarrar e defender o indefendible. A Diputación, eu podo entender que o cambio de goberno retrasar algo, pero non tanto. Eu podo entendelo, pero, mire, vostede, se quero documentarse algo sobre o que estaba pendiente da Diputación, tamén o isto, é que tamén o isto, como o señor Cuña que me pega unha chamada, porque eu sei máis que a vostede de eso, non porque se chamar listo, sino porque o parín. Por lo tanto, mire, non é certo que lle contara unha Diputación, non é certo. O que están facendo eses funcionarios, eses empleados, os contratados, en
no Museo de Pontevedra poden facer perfectamente en Liñares. Encima irían poñendo aquilo a funcionar. Encima estarían pagando a vostedes a alicuota que lles toca, e iso teno que defender o Concello de Lalín. Por lo tanto, non me digan que apoian a nosa moción por buenismo, sino que apoian a porque non a apoiar, lógicamente sería unha contradicción, unha incongruencia para vostedes, porque nos facemos as mocións para que nos aproben, non nos facemos a moción para meterlle un ollo nun dedo. Cando queira collemos o modelo que tiñan vostedes e remato, señor alcalde, con esta moción cun rogo que non ten nada que ver, que ten que ver ca moción. Mire, hai tres cousas que eu aproveitei da Diputación nesta última legislatura e que non deben deixalas pasar desapercibidas. Unha son o Centro Castrexo de Liñares, porque axudan a cofinanciar o mantemento do Pazo de Liñares, primeiro. Segundo, hai un centro de investigación que poden pasar por ali os colexios, non da comarca de Deza, sino de todo Galicia, que era un dos objetivos que tiñamos en mente, que se fixo con Depodeza. Terceiro, o Viveiro de Empresas, por favor, teñan voz e voto aí, porque eu pareceme que na selección de empresas que non haxa un membro de Lalín é unha metura de gamba da Diputación, o mínimo que lle deben dar é xa co Concello de Lalín, puxo solar, urbanización, etcétera, por o menos que lle den voz e voto. Eu non digo que a maioría que non a teña a Diputación, pero que lle den voz e voto, que non os teñen de convidados de pedra, porque saberán vostedes máis das empresas de Lalín que a Diputación. É na selección de persoal 3/4 do mínimo. Por lo tanto, eu que lle digo é que estén presentes, que paguen eles todo, deixenlle que o paguen, non se preocupe, que iso foi unha ayuada miña ben feita polo beneficio de Lalín, deixenlle que o paguen. E o terceiro é co tema Castrexo. Nós cedemos unha parte do Concello de Lalín, vayan ao acordo plenario desta casa, cedemos unha parte á Diputación para ter aí funcionando a aula Castrexa. Aí hai material importante e valioso que había que poñelo a funcionar, e tamén teñen que meter o persoal. Son tres cousas que non é que lle meter un dedo no ollo á Diputación, sino que algo que a Diputación ten que aportar ano tras ano para o beneficio de Lalín. Museo Castrexo, aula Castrexa, persoal e funcionamento e manutención, Viveiro de Empresas e Centro da Cultura Arqueolóxico de Liñares. Esas tres cousas vai a costar á Diputación unha cantidad de cartos importantísimos que este Concello ten que asumir cero. Por lo tanto, que non lle meta un gol. Iso deixei eu ben atado. Se vostedes deixen que se desate, ala vostedes. Pero que sepan que iso quedou ben atado. E cando queiran, eu doulle a letra miúda, que non é que sea inconfesable que non lle poida decir aquí no pleno. Podo lle decir perfectamente, pero non diría o caso. Eu podo lle decir como fixen e por que o fixen para que non tuvera marcha atrás. Por lo tanto, que non lle conten películas na Diputación, que ao mellor os que lles contan non saben a verdad nin como foi creado. Eu ofrezco para que esas tres cousas que poden significar máis ou menos que a Diputación cada ano poña entre 2 e 300.000 euros para esta casa, para o veciño de Lalín, e foi gestionado por un servidor. Por tanto, eso sí que é unha obra, porque unha obra fancha hoxe, gasta 1 millón de euros, pero é que iso vai costar a Diputación todos os anos entre 2 e 300.000 euros o ano. E iso é algo que sí que se aproveita o Concello de Lalín, tamén a comarca, porque iso non é só lalinense, iso é comarcal. Por lo tanto, tamén a comarca, pero que se beneficia. Moitas gracias, señor Crespo. Procedemos á votación. Votos a favor da moción do Partido Popular. Unanimidade. Seguinte punto. Moción número 4 do Partido Popular relativa á retransmisión dos plenos e a creación de un número de decretos. Pois adiante. Bos días, feliz ano a todos. Nada, aquí pouco hai que falar, non? Mais que nada dicir que entrou en vigor a lei de transparencia en decembro. Nós queremos aportar a nosa parte, dicir que van 3 puntos nos acordos. Un deles vamos a suprimir porque xa está, cando se presentou a moción non estaba, pero ahora xa está en vigor, que é o de que se colen na página web os plenos. Vemos que o pleno que fixemos no mes pasado xa está. Na outra parte, instar o goberno a que se emitan pola radio local os plenos o libro de registro de decretos. Por a minha parte, nesta primeira intervención, nada máis. Tomás. Bueno a todos. Respecto do tema da retransmisión dos plenos pola radio, coido que, técnicamente pódese facer, eu non sei se é do suficiente interese ter a xente
na radio durante, pois non sei, canto levamos 2 horas no mesmo programa, o mellor sería máis interesante que nos lle proporcionásemos un ficheiro de audio e que poderan extraer as partes máis importantes de cara a facer, pois, a hora de dar as noticias, pero podémoslo ter en conta sin ningún problema, pódese proporcionar e se é de interese, pois síguese facendo, non hai ningún inconveniente por esa parte. En todo caso, creo que o pleno anterior xa foi emitido íntegramente, me parece que o primeiro tal xa foi emitido íntegramente pola radio municipal. Si, continúe, por favor. Respecto do libro de registro de decretos, como comentaba da outra vez, estamos traballando no portal de transparencia, xa hai unha persona que está metendo datos, enviarase un correo a todos os membros da corporación para que envíen o seu currículum e a súa declaración de bens para que tamén figure no portal, e pouco máis podo engadir aquí nesta parte. Vais empregar o portal de transparencia porque sí que proporciona unhas ferramentas para buscar, como ben poñedes aquí, de xeito ordenado e transparente, pois o portal do Ministerio proporciona esas ferramentas. Non estamos facendo ese esforzo en publicalo na página do Concello porque sería máis engorroso buscar os contidos, porque o portal xo vai proporcionar e estáse traballando para que cando se abra o portal xa xa algúns contidos que a xente poida buscar. É un pouco porque se está diando este tema. E nada máis. Sí. Nada, decir, eu penso que o do portal estamos de acordo que levará o seu tempo, pero bueno, estas 3 cousiñas que nos proponemos pensamos que son de fácil aplicación, que despois se poden sumar ao portal. Eu creo que isto non ten moita complexidade, non? Que se podían facer agora e despois, cando o portal este ben funcionando correctamente, que se engadan. Penso que non debería ter ningún tipo de problema para aprobar estes 3 puntos. Xa digo, o número 2 xa está e os outros non volve nada complexos. Se é así como digo o alcalde, que sai na radio local o último pleno, pois tampouco vexo moito máis problema. Podemos estar de acordo que ter a xente aí na radio escoitando o pleno pode facer unha prova, é un seguimento máis, a ver... Xa se fixo, José Antonio, xa se fixo. Xa digo, pero digo que a través de internet non todo o mundo ten acceso, ben porque non o teña, ou ben porque non poida estar pegado a unha pantalla para seguir o pleno. Antonio, o audio está tamén colgado na página web do Concello, no pasado pleno, xa, e falando deste tamén, vale? Pois por eso digo, é de fácil aplicación, estes 3 puntos que traemos, nada, pois podemos proceder a votala, xa nos contamos que é o favor. Non, antes de proceder a votar xa hai que falar a min agradezco. Hai que falar do terceiro punto no que seguramente José Antonio non ten ninguna responsabilidade. Falan vostedes do libro de decretos. Hai 25 anos que tiña que estar o libro de decretos nesta casa e non está. Non sei por qué. Bueno, 25 non. Hai 37. 37, pero 25, vostedes saben que me refiro, sí. É que ese libro de decretos existeu. E agora nos seus anos precisamente non existeu. É que houve previamente ese libro de decretos. Pero mire, esa petición de libro de decretos fíxose durante anos e anos mentre vostede gobernaba. E vostede nunca accedeu ao libro de decretos. Pero eu sei por qué. Porque utilizaban ese libro de decretos no seu propio beneficio. A veces para escamotear... No, político seu. A veces para escamotear a oposición información moi importante. Por exemplo, no caso de Linda Arena, onde hai decretos nos que non se dá conta pleno hasta 2 meses posteriores, porque se houbera un libro de registro de decretos, pois así o libro de registro e aparecían aí todos os decretos, non aparecen. Pero que tamén se utilizou en termos políticos. E vou explicar por qué. Vostedes saben que aquí todos os meses, ou que todos os meses, pagase unhos decretos, o personal, unhos decretos de productividade. Os decretos de productividade nunca foron dadas conta ao pleno. Se houbera un libro de decretos, se estaba registrado, daríase conta ao pleno dos decretos de productividade. Eu vou enseñar este gráfico tan simple de como se facía uso electoral da productividade no Concello de Lalín, e non se daba pleno conta deses decretos. Estas son as productividades
que se pagaban nos meses de abril e maio da legislatura anterior, 2012, 2013, 2014. Son as cantidades, aquí non tengo as cantidades, pero ya se ensino. Chegaba ás eleccións municipais e cuadruplicábase a cantidade de productividade que se lle pagaba aos funcionarios. E máis, o número de empregados que habitualmente recibían a productividade, a parte da provincia local, que recibe todos os meses por un acordo que é neste Concello, pasaba unha media de 13 ou 14 persoas a cando chegaban as eleccións a 52, 54 persoas. Volvíanse moitísimos de repente, que nunca cobraban productividade, volvíanse de repente moi productivos cando chegaban as eleccións e había que ir a votar. Eso que usaban vostedes. Pero non só eso, sino que... Non, non é de chiste. Isto é realidade, isto está nos decretos deste Concello. Ben, sigo, non me interrumpa, señor Crespo, ahora non me interrumpa vostede. Vou contar máis. Di, é que o vosso goberno sale máis caro que o anterior. E claro, eu fui mirar eses decretos e resulta que aquí o personal eventual cobraba en productividade máis que a nómina de algúns dos traballadores deste Concello que teñen incluso carreiras e que están traballando, por exemplo, traballadores sociais ou traballadores de la Línea Arena. Había xente que recibía en productividade cada mes o seu personal eventual elixido por vostedes sin ningún tipo de selección de personal, como pode ser o noso personal eventual, e cobraban, pois, no ano 2012, entre 3 persoas, non poño aquí os nomes, evidentemente, poño X, Y, Z, non se pon o quen é, un cobraba 9.120 euros en productividade, outro 9.118 e outro 5.000. No, é que isto tiña, é que se houbera un libro de decretos, a oposición sabería desto, e nunca soubo desto a oposición. Vostedes isto escamotearon, non? Por lo tanto, o seu goberno tamén salía 23.000 euros máis caro en productividade no 2012, logo chegou a crisis, tamén. Podemos comparar a ver se os eventuais desta casa recibiron alguna productividade no tempo que levan. Bueno. Claro, vímolo. Como? Non, eu digo que é legal, eu digo que non se daba conta, perdone, é que se for ilegal que o que denunciaba. O que estou denunciando que se escamoteaba esta información á oposición. E se houbera un libro de decretos, isto non se... Sí, bueno, peregrina pero isto non se sabía. E agora sábese. No, ilegal non é, claro que non é ilegal. Pero que estou no pleno, estou dando datos no pleno, non todo... Home, que se isto fora ilegal, xa estaba no xulgado. Evidente. Claro. Ahora, que vostedes non daban contas ao pleno de todos estes datos, tamén é matemática pura. E iso temos que facer nós, a partir de agora, todo iso, sin nomes e apelidos, que vostedes saiban exactamente en que pagamos e o que se paga, sin nomes e apelidos. Por certo, claro, personal eventual, decían, así botando contas, pois sí que sale máis barato o noso personal eventual. Políticamente parece moi grave, quero decirlo, evidentemente legal, pero políticamente é gravísimo. Todo isto que está relatando o teniente alcalde, non sei se queren dar algún tipo de explicación, eso xa cousa de vostedes, pero damos a palabra con moito gusto. Ben, realmente é kafkiano o que digo o portavoz do PSOE. É dicir, vostedes... Non é o portavoz do PSOE, é o tenente alcalde do goberno de Lalín. Pero ele representa o partido como que era. Cando vostede fala de grupo de goberno, debería falar de grupos de goberno. No, goberno de integración. Vostede asume vostede como queira. Sí, pero goberno de integración. Pero non lle chame boinas que virre. Pero non lle chame grupo de goberno. Chame grupos de goberno ou goberno de concentración, como vostede queira. Pero non lle chame grupo de goberno. Ni navalladas entre compañeros. É kafkiano. Mire, aquí é bastante peor
significa eso, porque xa o verá vostede. Ao final dos ovos anse de las cascas. Falaremos cando se acabe a legislatura. Antes non, antes se precisa. Son amigo do señor González Casares desde que nacimos. Levan funcionando. Desde que nacimos son amigos do señor González Casares. Sí, e do señor Vilariño, sorprendentemente, hai moitos anos tamén. Non teño dúbida ninguna, por eso, en vez de un goberno parece un corro de amigos donde 3 predican e o resto obedecen e siluana, porque a verdade é que aquí pinta algo vostede, obviamente, que é o que fixo o goberno de concentración, o señor Casado e o señor Vilariño, e o resto dan tabaco, o resto todos dan tabaco. Ese é o que vostede, ese é o que vostede está certificando, o resto vostede queren que sea así, a la vostedes. O resto teño que decirle que alá por o seu grupo, pero se a mí parece ben, non se preocupe, que o resto do goberno que non me pero non se preocupe, que mire, sabe unha cousa, ese tipo de gobernos creará problemas a vostedes, non a mí, a miña sucesora, non me pero non se preocupe, vostede continúe, por favor. Aquí ten vostede, non sei xa, pero por que lle gusta ser tan prepotente? Como se me ocurre a vostede? Que me chame eso a mí, non quero ter guerra con vostede hoxe. Non quero ter guerra con vostede hoxe. Solo, pero é que vostede que no quita. Pero é vostede que este o da productividade se lle dá a gana, que isto é importante. Non, diso nada. Eu non llego a aceptar a vostede leccións. Como contesto a oportunidade? Estamos debatindo un libro que ten cabelo. Que vou dicir unha cosa, si lle contesto, e con que no mes de xaneiro non haxe o libro, eu actuarei, e xa yo lo digo agora, vale? Con que no mes de xaneiro non haxe o libro de decretos, porque xa está ben, e encima de quererme tomar o pelo, xa está ben. Mire, vamos a ver, vamos a ver, perfecto, pero eu vou dicir polo que, vou dicir polo que, se me deixa falar, digo yo polo que. Ben, nos pedimos que haxa un libro de decretos. É certo, hasta agora non hubo, de acordo, pero mira unha cousa, xa está ben que vostedes se escuden este goberno cuatripartito en presumir dunha cousa e facer xusto a contraria. Vostedes, señores do PSOE, estuveron pedindo o libro de decretos, perdóneme, déixeme falar, estuveron pedindo o libro de decretos en hilo tempore. Chegan ao goberno do que son parte integrante. En 6 meses non son capaces de poñelo a funcionar. Oiga, se unha cousa era tan importante e era tan necesaria para o funcionamento do Concello, vostedes que son parte dese Concello sexan coherentes e agora que son grupo de goberno dase conta que vamos a votar a favor desta moción, que diremos que sí. Que leccións nos quere dar vostede a nos de voste goberno de transparencia? A explicación da oportunidade. Perdón, voulle dicir a lección que lle vou dar. Déixeme dirixir o pleno. Que lección nos vai a dar el goberno do Partido Popular de la LIN de transparencia este goberno? Nin a máis mínima, señor Crespo Iglesias, nin a máis mínima. Está dicindo moi ben o teniente alcalde, durante anos e anos este libro de decreto non existiu. En 6 meses deste goberno, efectivamente, ainda non está, pero vai a estar entre outras cousas porque imos votar a favor do que están dicindo, porque non nos den nin a máis mínima lección. Eu estou intervindo en uso das miñas facultades, como interveu o teniente alcalde. E, por tanto, como estou intervindo, creo que debo intervir, non me teño que estar interrompindo constantemente. Digo, eu quero dicir unha cousa, xa houve 2 intervencións da persona que defendeu esta moción. A súa intervención extraordinaria, maiores, lembra. Eu teño que calificar a de extraordinaria, sí. Vale, como que ir a unha ordinaria extraordinaria. Vostede fai unha intervención, en vez de explicar o porqué, botanos a nosa culpa que utilizábamos torticeramente o libro de decretos. Ben, pode dicir unha cousa, mire, realmente vostede chega a creerse, señor Casares, as afirmacións que fixo de que nos comprábamos o voto de unhos funcionarios por darlle... Perdón, ten que me deixar intervir. Ten que me deixar intervir. Si interveña. Pero se non me deixa non podo. Pero se non me deixa non podo. Mire, estamos falando do libro de decretos. Non me saque con outros temas que eu... Pode que ir neste pleno, Non me vai dicir vostede que ten que falar. Pero non me interrumpa na intervención, claro que pode falar, como non vai poder falar? Dixo que lle dou a gana que non ten nada que ver co libro de decretos. Pero eu creo que tamén podo dicir o mesmo que a vostede, digo eu. Ben, mire, nos libro de decretos non utilizábamos para sacar votos. Mire, o persoal que lle dábamos productividade é porque a merecían. Desde o noso punto de vista, obxectivo, eu creo que sempre obxectivo, é que traballaban máis
probablemente porque se facían traballar máis e non teño nada que ocultar. Porque, mire, cando un goberno está facendo a súa labor e chega a hora de dar a lección, porque hai que dar a lección, dicir, oye, mire, eu gobernei 4 anos, faz traballar máis, traballa máis o grupo de goberno e traballa máis os funcionarios porque piden moitísima máis documentación. Moi boa resposta, de verdade. Para por que non me deixan argumentar? A Academia Sueca teño que premiar con esta resposta. Pues moi ben, pues que me viña estupendamente, ter un Nobel, viñame o meu currículum, viñalle como Dios. Eu que digo é que, vamos a ver, vostede non se usa no xuicio, señor Casar, porque senón vostede non o coñecía casi de nada, e se lle dixen que en algunhas cousas sorprendeume negativamente e noutras positivamente, se lle dixen. En o aspecto persoal, hasta non teño nada que decir. Por tanto, porque tiña moito peor concepto. Tampouco tiña nada que decir. Por eso, pero quero decir que tiña peor concepto. Por lo tanto, mire, vostede realmente... Agora temos que presentar informes de productividade, de outras cousas. No, pero a ver, entende. A ver, eu facemos encantados. Pero eu quero que teña explicación. Mire, realmente, mire, nos non íbamos comprar ningún voto por dar unha productividade máis ou menos, simplemente que cando estaba chegando a hora de dar a lección ante os veciños facíamos traballar máis a todos, como van facer vostedes, non teño ninguna dúbida, e se me din o contrario, minten descaradamente. Vostedes, cando se este chegando ás eleccións, no seu momento, farán traballar esta casa moito máis, porque queren coller documentación, hai que buscar documentación, hai que preparar o que falta por facer. A ver, que non fai falta do que prometemos, falta isto e isto, hai que poñer... para o libro electoral. Perdóname, pero Nicolás, bueno, vaya rematando que é unha intervención. Pero estou intentando argumentalo, que terei o mesmo dereito que él. Digo que sí, entón, digo que non. Mire, cando se está acabando a legislatura e ti queres dar a lección, faz traballar moito máis o persoal que está de arredor teu por razóns obvias e vostedes tamén o farán. E escoite, mire, se por exemplo aquí hai algún empleado que ao mellor ten que traballar prácticamente moitas tardes, nós o que tratábamos é de pagarlo, simplemente eso, pagarlle ese esforzo. Pero mira unha cousa, entón os eventuais eran productivos no 2012. pero escoite, porque, mire, os eventuais teñen a productividade que tiñan é porque no seu momento, hasta que se deu cambiado, o que cobraban era moi pouco. Por que non lo digo? Hasta que se deu cambiado, porque non digo que cando se cambiou. Porque non dos últimos pero porque vostede mencionou un número do ano 2000, mencionou o ano 14. Ano 14. Menciono o ano 14, porque vostede menciona o ano 12 que non ten sería máis fácil, porque se cambiou. A ver, mire, señor Crespo, non sería moito máis fácil decir, mire, coller unos, non o volveremos facer, ou algo así. Pero sería máis fácil, digo eu, non sei, va. Pois mire, non, porque é mentira. Sencillamente porque é mentira. Vale. Mire, nos no seu momento pagamos a productividade que nos pareceu xusta a xente desta casa. E pensar que alguén nos pode votar porque lle pagamos máis ou menos, para mire, vou dicir unha cousa, eu si son unha pero eu digo que a súa intención era esa. Pero escoíteme, mire, eu podo dicir unha cousa, somos un minuto máis, somos maiores de edad, sí, pero eu digo, e cal é a súa hora pagando as produtividades que están pagando? A saber, cando ven o decreto, o poder era mirar. É que vai ser excesivo. Sabemos, e cal é a súa hora? A dos eventuais cero. Mira, vamos a rematar. Cero. Voy a dar un minuto. Cobran o soldo que aproba o pleno. Non te separas. Organización. Darme un minuto, non me interrumpe ninguén. Adiante. Non me interrumpe ninguén. Adiante. Ben, vostedes, se foran coherentes, nada máis chegar a este goberno, deberían poñer en marcha o libro de registros e non 6 meses despois porque o pedimos nós. Punto primeiro. Punto segundo, nosa productividade utilizamos como utilizan todos os concellos e como van a utilizar vostedes. E segurolle que é unha persona normal, a un funcionario normal, a calquera que sexa, como voto secreto, ou tamén pensa que nos imos mirar o que vota cada un. Como voto secreto, eu se utilizar ese sistema, asegurolle que teria máis prexuicios que beneficios. Por tanto, como parvo non son, e que é o que se pode demostrar, asegurolle que iso non é así. É xusto o contrario do que vostede. Por tanto, quería rematada a miña intervención negando o que afirma o señor Casares, e desde logo, se algo non hai, por parte nosa, é ninguna mala intención. Bueno, eu vou decir en 30 segundos que este novo goberno está emitindo por streaming esta sesión plenaria
Este novo goberno vai facer o libro de decretos despois de moitos anos. Este goberno permite acceder á documentación que solicita a oposición en tempo récord e sen un funcionario diante mirando o que fai o concelleiro de turno ou non, cousa que nunca pasou aquí, e que este goberno está demostrando transparencia dende o primeiro segundo en contra do que se facía en outras épocas. E sentir no corazón que lle pilláramos unha frase que lle gusta moito a vostede, a mí moi pouco, co carrito dos helados, utilizo outro tipo de linguaxe habitualmente, pero esa tamén é válida, que pilláramos o carrito dos helados das súas presuntas utilización da productividade de empregados municipais para fins máis ben. Hai que tocarse na nariz. E nada máis, procedemos a votación entón deste punto. Sí, claro, por eso estou dicindo con o micrófono diante das cámaras. Votos a favor da moción do Partido Popular, unanimidade. Sabe que votamos a favor. Creo que non hai máis mocións, non? Pasamos... perdón, temos o de doade, disculpen, sí. Pois, señor Vilariño, ten a palabra. Nada, vamos presentar como unanimidade para aprobar, presentar o formato de... Imos presentala co formato da corporación, do sumatorio dos grupos que a conformamos. Pois nada, o estar de acordo, o que se solicita, presentouno a través do seu presidente o 16 de novembro, obviamente, do ano pasado, a Asociación de Amigos do Museo da Casa do Patrón, para este pleno emitir un informe favorable para que sexa declarada festa de interese turístico de Galicia. Pois xa temos falado, non? Xa ten 16 anos, celebrase, ora vai ser, modificouse aí penúltimo de cada mes de agosto, recrea todas as modalidades de mallas da comarca do Deza. Entendemos que está perfectamente asentada, consolidada, ten un carácter importante cultural, histórico, etnográfico e, polo tanto, tamén un carácter lúdico, festivo, musical, gastronómico, en definitiva, que reúne as condicións para que este pleno, e ademais tamén así tamén nos congratulamos de que sexa unánime o acordo para darlle incluso máis forza, pois de traelo aquí, que se aproben nesas condicións. Hai un informe aí coa bala que evidentemente eu non o fixen, e felicito o persoal eventual que o fixe, porque me parece tamén ben completo, na cosineu, e que en todo caso no propio dossier que aquí nos apresentan, non? Bastante completo desde a propia asociación, onde nos describen, desde infraestructura, innovacións, accesos, orzamentos, antigüedades, continuidade, arraigo, unha serie de puntos moi ben argumentados, e que entendemos que desde logo un dossier completo que avala perfectamente este apoio para que den conseguido esa declaración. Moi ben. Remataches, perdón. Señores do Partido Popular, se queren decir algo. Ben, nós estamos de acordo con esta moción, que sería conxunto ou como? Sí. Ben, estamos de acordo. Utilice o micrófono, por favor, señor secretario. Tendría que ir como moción do Grupo do Goberno como moción do PP, non? No, e por que non moción conxunta se estamos todo o grupo de acordo? Pero é que na orden do día non figura ese punto, na orden do día non figura ese punto. Pero se estamos todos de acordo? Bueno, é un tema formal, como estamos todos de acordo, imos todos da man este tema, demos para diante. Se queren que sexa moción do PP, moción do Goberno, a menos da... No, vamos a ver, eu creo que é normal que sea moción conxunta, unha moción conxunta, e non temos ningún problema, se é unha moción conxunta. Estamos todos de acordo? Estamos de acordo. Se pode ser, señor secretario, pois... Xa non pode ser, pois están todos de acordo, pois pode ser. A ver, pero isto, voulle votar a
broma, entre comillas, que decir, se pode ser desde o primeiro minuto, eu creo que... Que lle ver ao secretario, señor Cuña, que despois acusa a min de que eu trato mal. Estou dicindo con cariño, ¿no? Sí. Porque aparte temos moi boa relación. Pois, entón, como moción conxunta, parece vos? Sí, nos estamos de acordo en que se pode declarar de interés para a LAIN sería bo, por lo tanto, estamos totalmente de acordo en que se faga. O que non sei é porque non metestes na parte formal e que viñera xa con todas as bendicións xa nas... Faltaba o informe. Pero cando se fixo a convocatoria... Faltaba o informe entón non sabíamos se se daba feito a tempo e por eso tivo que vir por esta vía. Non houve máis que eso. Entón, se vos parece, procedemos á votación. Votos a favor. Unanimidade. Moi ben. Hai que votar a urxencia, Rafa. Perdón, votamos a urxencia. Votos a favor da moción. Unanimidade. Manolo, non o tienes moi clara esta, pero... Sí. Mame, muller, pero algunhas... Eu creo que... No, refírome a cando se propuxo isto para... Xa sei que contamos distintos, para mí non tanto, cando se propuxo que fose a do Concello. Non houve unanimidade neste pleno, só quería mencionar. Que me parece... Moi ben, Ava, gracias por a túa acertación. A gran aportación só puntualizar que son cousas distintas. Claro, que... Vale. Estás dicindo cousas un pouco absurdas. Perdona que cho diga así. Pero xa mellorarás. Xa mellorarás, non é problema. Seguimos, seguinte punto. Vamos a preguntas. Bueno, veña. Sí. Rogos e preguntas. Que hai un rogo do Partido Popular. Sí, adiante. Ben, primeiro vou fazer un rogos e despois unhas preguntas. Por iso son rogos e preguntas. Bueno, rogos... Por certo, no seu momento, cando gobernábamos o Partido Popular, que según ustedes pois tiñamos moitas eivas de transparencia, dicirlle que non había unha lei de transparencia que entrou en vigor o día 10, por lo tanto hai que cumplir a lei en cada momento onde che toque. Cando nos estamos gobernados non había a lei de transparencia, agora hai unha lei de transparencia que entrou en vigor o 10 de decembro, por lo tanto cumplila. Non é o sitio agora. Sí, claro que non é o sitio, pero cando vostedes queren... Obxecto, dixen, o sitio sí, non é obxecto neste momento. Ben, decía que 1, 2, 3, 4 rogos breves. Felicitámonos todos de que demos mantido os 20.000 habitantes, pero ollo catella, porque eu sufrino 3 anos que estuvemos a piques de perder a maioría. O que di, perdón, quero te aclarar, o que di... No, pero non, por alguna información que vostedes... Mire, o que di o Concello é que a previsión é de 20.120 e que sabemos das correccións do INE. E que o que din os empregados do padrón municipal, que vostede pode preguntarlles evidentemente, é que o dan por salvado en función do que estivo pasando os últimos anos de correccións. A ver, isto que estamos dicindo, nada máis. Bueno, pero eu fago un rogo, e é que non hai que cantar victoria antes de tempo, porque o acordo me quero que non, pero non a cantar, é un rogo que claro. Cando fai un rogo non está acusando de nada, vostede, eu non estou acusando de nada, xa sei, eu non digo que non está acusando. Simplemente digo que moita xente agarra e comenta, ai, por fin salvamos a categoría. Mire, eu vinme negro, e non foi o último ano, eu vinme negro, entre comillas, discutindo, entre comillas tamén, cor de estadística, porque nos peligraba a categoría, e nas correccións que fai o INI, pois ás veces topaste con sorpresas. Por tanto, eu que digo é que, a ver, é un encantado, o optimismo o vallao manteñamos, hai que intentar mantelo o máximo posible, porque aquí sabemos que hai xente que vive aquí, que cada paso menos, pero chegou a haber case 2.000 personas que vivían na línea que non estaban censadas. Agora hai moitas menos, pero eu vou dicir unha cousa, eu creo que vai estar vostede de acordo comigo. Hai un evidente problema gravísimo demográfico en Galicia. Isto é así. Eu creo que, mire, na súa liña, que eu creo que sempre dixen en reiterados artigos de prensa, de traballo que fixe vostede moi ben co tema da fusión de concellos, o grupo de concellos, que o apoio totalmente, eu creo que xa hai que empezar a dar pasos definitivos en ese sentido. Eu creo que hai concellos en esta comarca que non teñen sentido a día de hoxe. Estou non dicindo da presidencia do pleno. Por esta comarca non son os peores de Galicia. En Galicia hai moitos peores. En Ourense, só a provincia de Ourense ten 90. Estou falando da comarca de Oza, que é o concello con 190 concellos. Eu digo en este momento, na presencia do pleno, que concellos como o de Ozón, ao mellor, empezan a deixar de ter
sentido neste momento, e con tanta xente de la LIN que sabemos que está empadronada en Dozón, e que non é xusto. E decimos que este optimismo, entre aspas, porque nos fomos prudentes dicindo os datos, e queremos que sí, en función do que nos están dicindo os técnicos municipais, que como vostede sabe, teñen xa bastante experiencia a este respecto. Eu non a teño, pero eles sí. E supoño que confiará vostede tamén en... Non teño dúbida, eu remato con o rogo. Mira, eu que quero facer o rogo ese de que agora o que hai que facer é ese rogo que hai que facer ao grupo de goberno ou o grupo de, perdón, o goberno de concentración, ou como chama vostede, non, concentración, non, integración. De concentración foi para facer a vostede, acórrese de facer a vostede. Sí. E tuve valentía para facelo e vostedes non tuveron agallas para aceptalo, tamén hai que decir. Nos estamos traballando para que na próxima legislatura este se xa de concentración. Perfecto. Pero van a ter difícil. Estamos traballando, pero van a ter difícil, seguramente. Decía que con respecto a isto, eu que quero instar ao grupo de goberno a que non se durman nos loureiros, porque hai que estar encima, porque eu tiña que estar encima, porque senón nun momento barren ancho. Entonces, estamos, mira, nos ano pasado, por exemplo, presentáramos creo que eran 20.158. Ao final, no, perdón, 20.054 presentaron e quedou 20.005. Perdón, non, presentamos un máis grande e despois rectificamos e poñemos que é que o problema é que houve varias cousas polo medio. Bueno, vamos. Entón, a ver, nos presentamos un dato INI non digo inflado, pero sí favorecer os nosos intereses. É dicir, inflado. E o INI non. A ver, Rafa, non inflado, pero favorecer os nosos intereses. Bueno, non, porque ti, como a min, deberías saber que hai moita máis xente da que nos podemos poñer que vive aquí e que non está empadronada aquí e que vive aquí a tempo total. Por lo tanto, moralmente non teño nada que objetar. Xa dixen antes. Vale, por eso digo, pero quero dicir que non inflamos nada. Iba desinflado. Pero quero dicir que de presentar 20.100 e pico, ao final, vai a estadística, fai as comprobacións e di 20.005. E iso non vexemos nós, eso é unha estadística, 20.005. Ese é, os 20.005 son os habitantes do ano 15, perdón, do ano 14. Do ano 14, que nos aproban agora. É dicir, que o que agora vamos presentar, agora temos para presentar hasta, creo que hasta febreiro ou marzo, hai que presentar o que cerramos a 31 de decembro. Ben, hai unha saída de corrección de errores. A 31 de decembro, ti mándalo para lá. E logo estadística, a partir de marzo, empeza a mirar, a poñerche pegas. Xa sabemos, hombre. Isto é o que digo, que non bordedes por satisfeitos para non levar a sorpresa que non nos dá mellor. Porque alguén que non se dá por satisfeito de que segue todos os días aí, esta mañana segue co tema tal, os señores, os técnicos do padrón, precisamente. Estou dando a razón en ese sentido. Que non baixamos a guardia, este se trata. Eu que digo é que, efectivamente, que non se baixa a guardia porque nos levamos, eu levo loitando con isto 3 anos. Por lo tanto, que quede claro que a categoría que non la quita ou non la dá é o INI, non é o que digamos nós. Decide para rematar este tema, só, se me permite, que non só fixemos ese famoso vídeo de 20.000 razóns, no que vostede agradezco que participamos, senón que estivemos facendo casa por casa, chamada por chamada, fixemos un traballo inxente para poder conseguir, porque eu vi en algunhas declaracións de que solo con un vídeo non valía, e non foi xusto, fixemos moitísimo plácido estilo casa por casa, chamando a todo o mundo. Nós tamén fixemos moitos esforzos, seguro, non teño nada de proporción, eu intentei aguantar o 20 de verdade por todas. Digo que vostede dixo que non só chegaba un vídeo, e nós estemos facendo traballo casa por casa, e por persona, que quede ben claro, non? Porque é un tema que tamén está para nós tamén fixemos partidarios. Tamén fixemos casa por casa, pode preguntar a Plaza. Que non te digo que non, que digo que o que dixo. O que pasa que en algunha casa onde vivía xente non nos deixaran entrar. A ver, o único que lle dixen foi que vostede dixo que non chegaba só con un vídeo, e efectivamente nos fixemos moito máis traballo que eso, vale, nada máis que eso. Iso é seguro que tamén. Iso é crítica política, vale? Xa creo que quedou ben claro que unha cousa é crítica política injusta. Entón, non, iso, vamos a ver, que non é así. Eu que lle digo é que, mire, non baixen a guardia, digo eu que non baixen a guardia porque o loitar con estadística é complexo, vale? E digo yo, e advirto yo, porque a mí pasoume, vale? Só eso. Por tanto, alguén dir, concho, xa salvamos a categoría, que non mente soy estadística, non creo que siga, que non mente soy. Señor Crespo, seguinte rogo, por favor. Non hai máis? Ben, eu creo que ao marxen do que dixo o concelleiro delegado de Novas Tecnoloxías, retransmitir os plenos por radio municipal técnicamente non debe ser difícil, e se se pode facer non considero
Estánse retransmitindo en falso directo, por así decirlo. Sí, pero ainda que sexa en falso directo, ainda que sexa en falso directo, que se retransmitan, porque efectivamente no rural... Pero que faga un robo sobre unha moción que acabamos de debatir... No, pero eu fago robo porque é posible, porque hai moita xente que, vamos a ver, o feito de que este en streaming non significa que moita xente non ten acceso a internet. E, sin embargo, se ten unha radio no tractor ou no coche que pode escoitalo perfectamente. Pero o mellor que é un rollo é que 2 horas non vai mantelo agora. Sí, bueno, pero a radio municipal... Estou dicindo que xa está facendo a radio municipal, Podémoslo facer, retransmitir tamén se quere plenos con señales de humo. Tamén, podémoslo valorar. Pero estamos dando todas as facilidades para que... Eu só digo que se retransmita pola radio municipal, non pido máis nada. Estamos dicindo que sí. Que sí, estamos dicindo. Cando nos presentamos unha moción, que é outro robo que lle fago, creo que debemos cerrarnos. Non me parece xusto. Vostede ten dereito a facelo, que quede claro. Pero si, eu podo facelo de punto de vista... Vostede ten dereito a facelo, legalmente. Pero o estético é que se nos presentamos unha moción, que cerremos nós, porque a última cerrou unha vostede. Entón, claro, se eu presento unha moción e non teño a última palabra, claro, queda vostede por riba, pero iso é legal, pero non é ortodoxo. Bueno, preguntámoslle que opinen os ointes da rede municipal a partir de agora tamén con eso. Non é que opinen os ointes, señor, que eu que lle pido é que se nos presentamos unha moción, por favor, que non la deixe cerrar, non solo eso. Adiante, seguinte moción, robo, por favor. Sobre a penalización de la LIN, vostede sabe, porque o falei con vostede, de que, e non quero que se malinterpreten as cousas, de que nos intentamos, cando se fixo a rúa, que era daquela Xeral Franco, intentamos facelo. E quedou pendiente sobre a mesa, a pesar de que levei os comerciantes, a rúa, Paseo, de Ourense, estuvemos falando ali cos que non estaban de acordo, que despois estaban de acordo, etc. Un mes e pico despois reunín con eles, preguntéielo, intentando convencelos, claro está, como supoño que fará vostede, e ao final, pois, daquelas, sobre o 80% ou máis, dixeron que non, motivo polo que ambainamos. Non me dá emprenda a recoñecelo. 3 anos despois, reuníme, entre comillas, cos críticos. Chameinos un día, e dicirlle, oye, cambiou algo o vosso parecer sobre este particular? Non só non cambiou, senón que ainda está máis acentuado. Motivo polo que, si tendo, pero a nosa intención era esa, polo tanto, vostede sabe, porque falou comigo, e se lle dixen, de que eu tamén o intentei facer. Polo tanto, eu que non quero é que ás veces xuxírese como se nos estuéramos mal metendo nese tema. Eu podo lle asegurar, cando queira, pero é que hoxe creo que lle dixen a vostede que por o ben da gobernabilidade da LIN, cando queira falar comigo, que non ten ningún problema para chamarme, e se non lle collo o teléfono é porque non podo, pero tranquilo que lle devolvo a chamada. Eu que lle podo asegurar é que, mire, con todo isto, porque a min pasoume, mire, non pense que non me vieron falar comigo 1, 2, 3, 4, 5 ou 6, e podo lle dar en privado nomes, vale? Que me viñeron ver e que viñeron falar comigo, que non están de acordo, a ver o seu Partido Popular iba a permitir eso. Sabe que lle dixen? Mire, nós imos permitir o que fixen cando me tocou ser goberno. Nós, se hai unha maioría razonable, ou máis ou menos ten contén, nós estamos a favor da peatonalización, porque xa intentamos, polo tanto, temos que ser coherentes comigo, e se non, non. Foi o que lle dixen, polo tanto, non é a miña guerra. Polo tanto, o que quero dicir é que eu que estou disposto a escoitalos. Eso sí, eu estou disposto a escoitalos, porque aquí escoitas unha versión, e falas con un, e hai unha versión, escoitas outra e tela contraria. Cal é o robo? O robo é que a nós non se nos involucre, a nós, non ve como, claro, é que se vostede di tal, eu teño que lle dicir algunhas cousas que non lle van gustar, e creo que non procede, porque o gallá se peatonalizarse o centro de la LIN, vale? O gallá, eu intentei, e vou dicir unha cousa, mire, peatonalizar non é fácil, porque é un cambio de uso e a xente reace a eso, pero facer as obras para que se poida facer tampouco foi fácil, porque as ruas de la LIN teñen unhas características que outros concellos non teñen, e vostede agora pode poñer
unha valla, cortala e poñer a callo dos piños a funcionar como tal, porque eu tamén o intentei e de feito cortaba os vernes para facer os vernes de follow, vernes de jazz que fixéramos, etcétera, que o cortáramos varias veces, varios fines de semana, cortáramos varios fines de semana a rúa Rosalía de Castro, vale? E que sabe unha cousa, aquilo preparouse con pedra para ese fin, por tanto non me pode acusar do contrario, así que eu non son sospeitoso de non querer peatonalizar o centro de la Lí. Ahora ben, o que non llevou a permitir o señor Cuña é que polo Baixines ande dicindo que nos estamos malmetendo, porque mire, eu se lle quixera malmeter, asegúrolle que iba vostede saberlo, e sobre todo, no, pero a ver, eu só lle fago Serrogo, se Serrogo, eu simplemente lle digo que non malmeta con nos rogolle eu que me escoite 30 segundos, pero eu só lle fago Serrogo, pero eu rogolle que me escoite 30 segundos se lle parece ben, senón non lle contesto, non teño problema. Mire, en todas as reunións que fixemos cos comerciantes, insisto que aquellos xornalistas que estiveron nesas reunións, quedamos entre todos en que llevamos a dar unha oportunidade a un intento de penalización que pode ser reversible. Non houve protestas máis que unha persona moi concreta, por decirlo, do comercio de Esperanza de Senande, legítimamente nestas reunións. Legítimamente a xente que non está de acordo. Eu a día de hoxe sei de sobra, os que están a favor, os que están en contra, os que lle queren dar unha oportunidade, sei todo, sei absolutamente. Vale, como é lógico, como é a miña obriga, e siga habendo xente que está a favor e siga habendo xente que está en contra. Os procesos peonís son complicados, eu teño claro. Tamén é certo que hai xente que me din que foron vostedes polos comercios cando non apareceron en toda a vida e que foron despois do día que se despediu vostede, que era a segunda vez que entraban en algún comercio. Estos xa son comentarios casi de taberna que non lle vou a dar máis importancia. Despois, como dixo o propio presidente na ED, está recollido na prensa, como vostedes saben, non houve unha sola protesta a ED por este proceso. Entón, as protestas de taberna están ben. Despois, eu entendo, faremos despois do cocido outra reunión e con enquisa sabe como quedou, a situación é reversible se ao final non funciona, porque isto é unha proba, e farémolo. Outro día, nas comisións informativas, eu veo que marchei moi cabreado, moi cabreado, porque me pareceu moi injusto, porque me viñen dicindo que vostedes decían que nos amenazábamos a comerciantes. E nós, a mí non se me ocurriría na vida facer unha cousa semellante. A mí doeu moito isto. Que vostede dixera en Radio Voz, a mí doeu-me moitísimo isto, porque eu falo cos comerciantes, a ver que tal lles vai e tal, pero non se me ocurriría, supoño que a ningún compañero de goberno, decir unha palabra máis alta que outra a este respecto. Entón, podemos estar de acordo na penalización, podemos estar legítimamente en contra, pero que non lle vou admitir a ninguén e que diga que ameazamos a ninguén, porque nós facemos as cousas de outro xeito. Non digo que vostedes o fixeran, digo que nós o facemos de outro xeito, con reunións e falando coa xente. E a xente, eso quer dicir que en la lei non pasou nunca, que a xente non se atreve a falar e tal, que se diga eso con este goberno, eu creo que é unha broma e moi mala, é moi mala, porque eu recibo, como vostedes sabe, a todo o mundo e escoito absolutamente a todo o mundo. Unhas cousas gustan e outras non me gustan, como lle pasa a calquera, pero ameazas cero. E por iso me doeu tanto. Estaba que subía polas paredes ese día. Como me decía a miña compañeira e amiga de goberno Katia, fíjate moi ben en marchar en ese momento. Porque se non marcho, aquí montase unha moi gorda, porque estaba moi cabreado, se ve por a injusticia. E insisto, que unhas cousas son legítimas, estar a favor ou en contra, e un eso non me meto, pero decir que se ameaza a xente, por aí non podo pasar, non podo pasar por eso. E digo yo, ve que o mellor xeito, do xeito máis constructivo, e con mellor dos tons que podo ter en este momento. Mire, eu sei que a vostede lle gusta pouco que lle leven a contraria. E iso pode que nos pase a moitos. Lle guste ou non lle guste, vostede practica no seu goberno unha técnica que a min personalmente non me parece que xusta, e é que vostede toma unha decisión que ten toda a legitimidade para tomala e despois de tomar moitas veces a decisión pregunta. Mire, vou explicar. Ahora mismo, escoite, é que, mire, vou explicar. Bueno, rematamos este debate en un minuto. No, pero, a ver, pero vostede o que non pode decir, vostede o que non pode decirme a min que eu que vou polos comercios, mire, eu non se preocupe, xa que me dixo eso, eu vou ir a todos os comercios, eu preguntei en algún solo. Fun con Marisa preguntando en algúns, non me deu máis tempo. Mire, vou ir preguntar a todos os comercios para saber, porque xa estou farto de que digan unha cousa e a contraria. Entón, vou ir preguntar
a todos os comercios persoalmente, xa yo digo agora, e logo despois falarei con vostede. E direi o que levo facendo outro... Perdone, non se preocupe, pero mire... A ver se coinciden os datos. Pero non, pero... A ver, perdóname. É que hemos de mandar unha enquisa secreta para que contesten. Perfecto, con máximas facilidades, pero entenderá que isto non o facemos perfecto, pero mire, por molestar a ninguén. Eu vexo na prensa, rematamos con pero vamos a ver, pero vostede non pode afirmar unha cousa, digamos, votándonos a nós, tachándonos a nós de pouco demócrata nese terreno. De pouco demócrata foi vostede a min dicindo cando vostede, pero vou explicar. Mire, a mí máis de algún comerciante que se me viña a queixar, e dixen, pero non fostes a unha reunión, dixo, calquera fala ali, porque se lle falas, chámache atención. Eso pode dicir, por favor, e pode dicir o que pasou, escoita, e pode dicir que a mí comentou algún comerciante que vostede, a mí comentou algún hostelero que vostede tuvo unha reunión polo do cocido e que a un hostelero lle chamou becerro ou non sei que se pasou con el e pos ese señor falou comigo porque eu non o quería, e mire, extrañame que Cuña fixera eso, estaría fora de punto. Deixame Alberto Cámara que a mí pero bueno, sí, pero se foi becerro, pero eu chico facelo eu. Foi un trago lo que hai con alguén que amigo meu. O que vostede queira, pero eu preguntei a ele estaba ofendido. Sí, xa o sei. Ele estaba ofendido porque eu, como non me parecía raro, o sea, teño trato con el, eu agarrei, chamei e dixen, Alberto, contame isto, contaron isto xe aquí na rúa Pintor Laxeiro. É certo, sí, pero xa lle dixen ali no Manhattan que teña cuidado comigo. No, bueno, non foi así. Bueno, eu digo que me dixo Alberto, ademais, xa que saleu a colación, saleu Alberto. Entón, a ver, eu só pregunto unha cousa. A ver, eu podo entender que hai unhas cousas que pasen, pero se me pasara a min, que non vería a vostede. Non sei a vostede, non o sei, pero a Nico, Dios me libre, que non vería, Dios me libre. Pero bueno, é igual. Por tanto, que se non encomendo no non vamos a... Eu que lle digo é que vou ir ver, porque sobre isto quero ter información de minha mão. Vou non ir ver, vou ir personalmente velo e falar cos comerciantes e quero saber a opinión de todos e cada un deles para que non me conten monsergas. E máis non vou ir a uns cuantos, vou ir a todos, non hai ningún problema, é como digan, porque mire, eu por exemplo teño unha reclamación encima da mesa que, a ver, se nos quixéramos malmeter a rúa, digo en concreto de que é da rúa D. A rúa D, eu no seu momento fixemos unha inversión que, por certo, me había dado Barreiro e que logo non me retirou o do Carballiño. Sí, pero verá, pero cando foi para pintala, agarrei a reunirme cos veciños. E leveille, reunirme cos veciños e leveille ali 3 opcións. Vostede sabe que o que fixemos na rúa en informe policial foi unha decisión do alcalde. Perdón, a que nos queríamos propuxémola, mire, a noso que nos parecía razonable, dirección única e doble aparcamento. Hai esta opción que é que nos queremos, hai outra que é doble circulación e un solo aparcamento. E os veciños, prácticamente por unanimidade, elixiron a que se puxo. Por lo tanto, eu si que o fixen consultando. Vostede, eu vixo na prensa que hoxe ou mañá empece ese novo e eles dicen que non falou con eles ou me engañan eles, que pode ser. Vostede sabe que non foi unha decisión, quer decir, non foi unha iniciativa do alcalde en vista dos problemas gravísimos que había de tráfico, sobre todo ali na curva, que un informe policial e outro urbanístico din que hai que facelo así. Que nos diría a vostede se nos fixéramos así un plan de peatonalización sin antes ter un plan de tráfico. Vostedes aí fracasaron non facendo un plan de tráfico previo, porque tiña que haberlo feito. E non andaban agora como que non teñendo unha rúa para baixo, agora a rúa para arriba, agora para o medio, agora para o lado. Como non están na reunión e todo eso, este alcalde en todo momento, hai 50.000 testigos aquí, sempre dixo que para arriba, sempre. É que era o correcto. Sempre dixen. Pois non sei por que fixeche para baixo. Pois porque todos os vecinos e todos os comerciantes dixeron que para baixo. Dixen, ímolo probar uns días e veredes como non funciona. E efectivamente, non funcionou. Faga vostede un plan de tráfico. Faga un vostede e incluído todo. Eu sei que o último daqui o fixo Ramiro Ruibar. Eu que me lembro dos planes de tráfico. Pero nós polo menos facíamolo. Mal ou ben facíamolo. Vostede non fan. Seguinte 10 anos. Seguinte anos. Veña, robos, 20.000 habitantes. Son robos, Sobre a peatonalización, por favor, que non se nos criminalice. Pero xa o que lle estou pedindo de axuda, precisamente. Pois, ás veces non se nota moito. Que diga que non hai amenaza en meu pero ás veces non se nota moito, Eu chamei non. Eu creo que a Deus o que é de Deus e a César o que é o César. Porque eu
para pedir axuda con este tema. Eu dixenlle, eu expliqueillo. Venga, se interroga. Ben, as preguntas que temos son as seguintes. A primeira é na Xunta de Goberno do Concello de Lalín, celebrado o 30 de novembro, a Asociación Medra 2.0 solicitaba un local no edificio da UNED, solitude que foi rexeitada. Cando na mesma sesión, outro colectivo solicitaba tamén unha instalación aceptándolle simple a solicitude. O que preguntamos é cal foi o criterio que se seguiu para aceptar a segunda e rexeitar a primeira solicitude. A primeira... Eu termino as todas. Non, pero digo, contesto un segundo. Estaba comprometida da IPA. Conteste mal a outra, esta outra... A ver, perdón, deixame a min tamén. A outra tamén é de, creo que se chama, que leva esta asociación, señora Elena Buceta, que é unha persona que eu estou especialmente agradecido. Non temos absolutamente nada contra ela, é dicir, que quede claro que é un tema de simplemente dar de locais. A señora Elena Buceta, eu estou moi agradecido, ademais. Seguinte rogo. É unha pregunta. Perdón. Sí. Eu pido que se me conteste as preguntas, porque eu quero telas, despois todas. Nos pasados días adxudicáronse no 2015-2016 os viaxes do Inserso. O que preguntamos é cal foi o procedimento utilizado para a asignación das plazas do programa de viaxes do Inserso. Solamente cal foi o procedimento. Non decimos que este mal, simplemente preguntamos cal foi o procedimento. Contesta bien con este porque non temos claro. Contesto ahora e logo por escrito. O procedimento foi prácticamente o mesmo, salvo que do Ministerio este ano viñan dúas adjudicacións. Adjudicación, digamos, persoas que tiñan adjudicación preferente e outros que estaban en lista de espera. Entonces, primeiro se convocou os preferentes e logo os que estaban en lista de espera. Houve un erro nunha carta que saiu de aquí, un erro funcionarial nunha carta que sale sin data e que chega un poquinho tarde. A ese funcionario, en vista do erro, se chamou para que viñera, estaba nun LD, se chamou para que viñera e mandara chamar e mandara SMS a todo o mundo para que estuveran atentos, porque había ese erro, que viñeran, que ainda había plazas para algún dos viaxes que parecía que xa non podían chegar. E polo resto, tengo que decirte que non sei moito máis, salvo que me expliquen eses funcionarios. O que me pregunta foi a conselleira Maripaz. Paz, dalle aí. Pase que non che paso todo por escrito, vale? Non é necesario. Efectivamente, a asignación, porque houve cambio de axencia no Inserso este ano, eso sí é correcto. A listaxe que chega con persoas acreditadas e non acreditadas é igual. Nos anteriores anos mandábamos por unanimidade as cartas a todas as persoas, co cual o que garantizábamos era que sobrando plazas, que sempre sobraron plazas en cada saída, dábamos a mesma oportunidade a que todas as persoas que quixeran participar nas viaxes, pois que no mesmo tempo pois que coñeceran os distintos destinos que existían. Este ano, varias das persoas que nos comunicaron foi que cando recibiron a carta pois xa non dispoñían do destino que lles houbera gustado asistir. Plazas había, cando pasa que esa carta tiña un erro, a carta non iba nin a data, e algunha das cartas chegou posteriormente, porque o funcionario, quiso adiantarse demais. Chamei no dixen, tes que vir e tes que corrixir este erro. Sí, pero pero a listaxe nos mandábamos sempre a todos por igual. En tempo e forma tiñan todos coñecemento das viaxes, destinos e datas que había dentro da tempada. Eu fixen o primeiro os adjudicados, é dicir, os preferentes sobre a lista de espera, simplemente pola indicación deles. É certo que hai persoas, moitas persoas, que nos comunicaron que quedaron sin poder participar porque cando recibiron a comunicación pois xa estaba cerrado, xa non había plazas. O que me refiro cando van unhas persoas e que van outras tamén. Si o Inserso decide que unhas son preferentes e outras están en lista de espera, terán os criterios. Non é preferentes ou non preferentes, son acreditados ou non acreditados. Por eso mesmo. Vale. Non sei se queda alguna pregunta. Sí. Eu casi prefería facer as preguntas, se vos parece, depois de contestarnos. Sí. Porque senón, viñeron falar comigo, isto ben porque viñeron falar comigo comerciantes da Rúa D, entón teño as dúas versións tamén, por eso lle pregunto a vostede. Falou vostede cos comerciantes da Rúa D para escoitar a súa opinión sobre o tema da dirección única, porque uns dime que sí e outros dime que non. Así de sencillo, eu non engaño a ninguén. Entón, ou sí ou non. Segundo, outra pregunta. Afirmaba a concelleira de Comercio, Katia Procino, que
que se incrementará a partida con respecto a comercio un 255%. E o que pregunto é se nos poderían decir en que, se nos poderían concretar en que. Si, non, eu digo de comercio, falamos de comercio. Se usted me mete con todo o general, falamos de comercio. O comercio, non creo que teña o fomento de emprego é unha cousa, comercio é outro, pode ir na mesma partida, pero a mí desglósema para poder afirmar que vostede, que se incrementou a partida o 255%, ten que me explicalo, porque senón, ao mellor non son veterano e non son capaz de entendelo, teño dificultades. Non, eu pidolle que me o explique, non hai problema ningún. Vale, eu pidolle que me o explique por escrito, non hai problema ningún. E por último, contestarían as preguntas, mire nos orzamentos, sin firmar quen contesta, que era como contestaba o Partido Popular as preguntas. Vale, moi ben, pero entón eu direi que non. Se alguén afirma algo, tens que explicarlo por qué. Se non o explicas, pois digo, mira, non vos quixeron explicar. A última pregunta. Sempre se debateu moito nesta casa, de cara a galería, con respecto a da Fraga de Catasós. Eu pregúntome, hai aquí un acordo plenario, e digo a ilustre concelleira, que hai aquí un acordo plenario, perdón, non o digo en mal sentido, concelleira. Hai un acordo plenario de declarar aquel Enil. E o que pregunto é que pasos se deron, porque a mí parece que aquí os pasos é un pasito para adelante e un pasito para atrás, porque que pasos se deron para o Enil, porque levan 6 meses gobernando, aprobouse aquí, se mal non recordo, por unanimidade o tema do Enil, e a día doxe eu non vin o proceso Enil, eu sei como é, porque me documentei, que por certo non o sabía, e nós documentámonos, e é un proceso harto, é un proceso complicado, tedioso, pero que, desde logo, en 6 meses, o ritmo que van vostedes declararán Enil no século XXII, porque é que levan 6 meses e non fixeron nada para avanzar no tema do Enil, que tiña que estar xa un acordo plenario proposto desde aquí para a declaración do Enil. Por lo tanto, o que pregunto é a concelleira delegada, e máis o alcalde, o secretario do alcalde, que se fixo con respecto á declaración de Enil da Fraga de Catasós, desde que aprobamos o acordo plenario hasta hoxe. Ben, o proceso non vai un paso para atrás. Todos, é verdad que son pasos pequenos hacia adiante, porque ustedes saben que estuveron por Catasós e hai algún veciño que non entendeu moi ben o que é un Enil e pensa que con que as súas fincas entren dentro dun Enil van perder como a propiedade e que podan facer ali o que hasta agora se está facendo. E o que hai é que estar, esta concelleira está en iso, en decirlle exactamente o que é un Enil, o que corresponde a un Enil, e que tamén hai que decir que o Concello propón o Enil e que o declara é a Xunta de Galicia. O sea, que se é algo, sabrei no eu, que se ustedes... Pero se non hai a proposta... Claro, a proposta vai vir, pero teño que traela ca firma dos propietarios. Perdóname, Celia, está vostede totalmente equivocada. Eu creo que aí... Vostede fixo algunha convocatoria chamando aos veciños a unha reunión para explicar o que era o Enil? Aos que son a Fraga xa está. Me quedan o que é o Anel, porque o que estamos intentando é que se dixo desde un principio que é o mismo ecosistema e non queremos solo declarar o que é o núcleo da Fraga, porque a Fraga sí que xa están os propietarios todos de acordo e non hai ningún problema, pero o ecosistema é aos colindantes e os colindantes agora estamos cas parcelas chamando, e vamos chamar en unha reunión consulta a todos os das parcelas co documento. Eu que non llevou, hasta ahora estuve falando con algúns que me dixeron non, pero xa me dixeron é que eu non vou a referir nin que me dixo o señor Crespo ni nada, que isto perdíamos, non podíamos traballar e tal. É ao revés, os usos e costumes con un Enil siguen sendo exactamente antes e despois de declarar o Enil. Celia, eu creo que vostede ou me quere engañar a min ou me quere tomar o pelo. Eu nunca entendo. Non me ayudas, por favor. Pero por favor, vamos a ver, pero vostede, vamos a ver, eu estou dicindo que me documentei do que é un Enil, como se tramita.
Entón, o primeiro que hai que facer, o primeiro que hai que facer é convocar unha reunión aos veciños, explicar con un técnico que é un enil, e que les fagan as preguntas pertinentes, etcétera, etcétera. E vostedes non o fixo. Iría falar con un ou con dous. Señor Crespo, señora conselleira, imos de contestar por escrito. Vale, imos de contestar por escrito. De acordo, moitas gracias. Creo que non hai nada máis. Sí, Antonio. Sí. Con respecto ao regato de Mosqueiros, o Lindendoiro, que xestións tamén se fixeron, seguramente hoxe estará aquilo inundado. Contestamos por usted, como era unha persona interesada, cando nós estábamos gobernando, quería saber en que situación está o tema. Mire, como ben sabe que son unha persona moi interesada en ese regato, estuve durante estos meses falando con Aguas de Galicia para saber en que situación, porque sempre me prometeu usted que se había presentado un proxecto e que se había pedido, eu sempre o que usted me dixo, a min valía. En Aguas de Galicia me dixeron que non había ninguna xestión, mas a única xestión que aparecía era a limpieza do Mosqueiros. Entonces, eso non nos vale, pero bueno, Aguas de Galicia tampouco fixo a limpieza, usted ya pediu, pero non eso fixo. E agora, o único que nos pediron fora que desde o Concello se fixera unha memoria valorada por o técnico, se enviara a unha persona determinada xa de Aguas de Galicia, que xa nos deron. A cuestión é que o técnico en este momento está de vacaciones, está en Elo, se vai mandar. Entonces, esperando que Aguas de Galicia se tome eso ahora en serio e faga o arranxo, porque é moi importante tanto para os veciños como para o albergue, porque ben sabe que non se pode acceder ao albergue cando se inunda. En eso estamos aí. Sí, desde o Concello, exactamente, e Aguas de Galicia o que nos dixo foi mandade a memoria valorada. En eso está. E non se está facendo Pedro Varela. Se está facendo o técnico, como comprenderá esta concelleira ou cualquier político pode impulsar as cousas, pero non facer as memorias nin os proxectos técnicos. O teñen que facer os técnicos. Moi ben, creo que non hai nada máis. Se queren alguna cousa máis, pois bo día e moitas gracias a todos.